Imos a retomar a sesión, porque senón... Comezaríamos logo ca quenda, punto número 14 de rogos e preguntas, con tres primeiros rogos que son do Partido Popular e os tres últimos do BNG. O primeiro rogo do Partido Popular é sobre a mellora da rúa da Caramoniña. Pepa. Boa tarde, alcalde, moitas gracias, compañeiros, que tal, ben? A vista da inusitada diligencia mostrada por este goberno neste asunto de Caramoniña, atendendo a solicitude presentada tan rápido, non sabemos moi ben si son porque estaban concienciados ou pola necesidade de alixerar un pouco este pleno que está xa moi cargado de cousas. Pois ben, imos retirar o noso rogo, porque xa está feito, pero non obstante... aproveitamos para lembrar ao goberno que existen todavía moitos rogos que seguen sen esperar a súa atención e solución. Asuntos moi importantes e urxentes, como o último presentado no pasado pleno sobre o estado do vial entre San Lorenzo e o Carme de Baixo, que en calquer momento nos vai dar un disgusto. Mais nada, moitas gracias. Gracias, Pepa. A seguinte rogo é sobre a iluminación permanente do túnel da rúa da Ponte Pereda. Casi tan breve como Pepa. Bueno, estamos moi contentos de que dispongamos de nuevos sendas peatonales, pero alrededor del SAR, estupendo, pero esta senda requiere mantenimiento y requiere, bueno, pues cuidado. También la del Sarela, que lleva más tiempo y eso, requieren pues, elementos de seguridad, balizamientos, protecciones, iluminación. En el Ponte Pereda, en la ruta del SAR, hay un enlace con Ponte Pereda a través de un túnel que es un túnel cortito de 70 metros de longitud, pero tiene un trazado en ángulo que hace que esté permanentemente oscuro. Tiene instalación eléctrica, pero por el día no funciona y allí da igual que sea de día que de noche. Entonces consideramos oportuno que, aprovechando la instalación eléctrica, se le dote de unas células que le permitan tener iluminación de día o iluminación inteligente. Si además se puede mejorar la iluminación, mejor. Hoy hemos visto que entre las inversiones financieramente sostenibles que hemos recibido una hoja de cálculo, hay un crédito de 30.000 euros para un proyecto denominado Conexión Senda Verde Pontepedriña Conso Túnel. No sabemos si es esto mismo y si no es esto, pues que se incluya, nada más. Bueno, creo que xa te autocontestaches a pregunta. Vai incluído aí. A seguinte rogo do Partido Popular sobre a maleza en solares nas inmediacións da rúa Pintor Xaime Quesada na Pontepedriña. Sí, a verdade é que poderíamos, boas tardes unha vez máis, poderíamos facer tres rogos neste pequeno espazo do noso Concello. Un rogo para que o Concello non deixe aparcar os vehículos na zona verde construída pola Xunta de Galicia. Un rogo para que o Concello faga dunha vez por todas a instalación dese control de aparcamento debaixo do paso superior da vía do tren, que según o concelleiro encargado tiña previsto facer, pero este rogo é nese mesmo espacio para que o Concello pois preste debida atención ao respecto dunha cuestión que no ano 2015 deu lugar a unha inspección e a un expediente ao respecto de que os propietarios de diferentes fincas que están situadas nesas rúas procederan ao seu adecentamento. A verdade é que agora estamos no 2017 e o que pretendemos é que o Goberno Municipal inicie os trámites para comprobar a situación das fincas. Nos creemos que incumpren claramente a ordenanza correspondente e que inste aos seus titulares ao cumprimento da devandita ordenanza en relación coa limpeza e a retirada da vegetación existente nesas zonas. Xa está feito o trámite. Agustín, xa está o técnico de Medio Ambiente co trámite. Vale. Explicar estas alturas? Brevedad. Podes utilizar dúas palabras máis, aínda que che pedín brevedad nas respostas, porque íbamos moi mal de tempo, non? Dúas máis, non? O cuarto rogo do BNG para instalar lonas con fotografías da fachada da catedral mentre duran as obras de restauración. Sí, moitas grazas. Moi
Moi brevemente, non? O que estamos solicitando neste rogo xa iba incluído no proxecto inicial de restauración da catedral. Calquera que viaxe polo mundo adiante ten moitos boletos de atoparse grandes monumentos emblemáticos en obras, e na maioría dos casos sempre se utiliza esa solución. Hoxe mesmo temos a moitos visitantes na Praza do Obradoiro contemplando a fachada da catedral, e o que contemplan son andamios e lonas azuis. Por lo tanto, creemos que era unha cousa que estaba contemplada inicialmente nos pregos na contratación das empresas que teñan que realizar esas obras, e que sería positivo retomalo. Si contesto, tiña varias dúbidas, porque compartindo o fondo do rogo, e nós non temos ningún problema en trasladalo, aínda que inicialmente o Consorcio participou das obras de restauración da catedral, dende que o Goberno Central fixo inversión de 18 millóns e a canaliza a través da Xunta, eu a verdade é que non volvín a ter coñecemento do procedimento de contratación, nin dos plegos que se empregaron, nin das obrigas que teñen as partes. Si que me consta que hai unha tutela da Xunta respecto aos fondos, porque os fondos se transmiten a través da Xunta, e que hai unha relación directamente ca catedral, pero en ningún momento o que esa contratación e ese testar esos fondos pasou polo Concello dende que o Consorcio deixou de participar como fixo inicialmente. Entón, bueno, preguntarei, pero sendo consciente que non é competencia directamente municipal. Dito isto, a información que sí que barallamos despois de conversas co arzobispo e co deán e co representantes da catedral é que se estima que o que é a fachada, as obras da fachada, nos primeiros meses do ano, eles falase de 31 de decembro, pero poñéndonos incluso con precaucións en febreiro do ano que ven, estén o que é a fachada rematada, non? Está rematada. É o que eles comunican, incluso con posibles retrasos. Pero, bueno, interesareime e preguntarei, evidentemente. O seguinte rogo é tamén do BNG para redactar un bando municipal coa declaración do Día da Patria e distribución de bandeiras galegas. Sí, do que se trate de aproveitar o 25 de xullo, a celebración do Día da Patria, onde hai moitísimas persoas que veñen a Santiago justamente para acudir ás manifestacións, aos actos programados para con ese día reivindicarmos a identidade nacional do país, e entón solicitar que se publique un bando chamando a festexar ese día como festa nacional, e tamén a que se coloquen nas fiestas, nos balcóns, nos lugares en que sexa posible bandeiras galegas. E tamén aproveitando que naqueles lugares onde xa hai bandeiras instaladas, que as bandeiras sexan proporcionais ao mastro que teñen, como acontece, por exemplo, na Praza de Galiza, onde hai un mastro moi elevado e unha bandeira que case parece ridícula, non hai posta. Bueno, pois nada, estamos traballando na elaboración do bando e intentaremos atender o resto de peticións do Grupo Municipal do BNG. O seguinte tamén un rogo do BNG para reducir a contaminación acústica derivada da ampliación da AP9. Sí, moitas grazas, señor alcalde. No proxecto de ampliación de capacidade da autoestrada AP9 no tramo Santiago Norte-Sur, recóllese que, dado que se produce un acurtamento entre a fonte de ruido e o receptor debido á presenza de vivendas nas proximidades do trazado, que se adaptarán os mapas acústicos da AP9 e se aplicarán plans de acción en materia de protección fronte á contaminación acústica. No caso do noso grupo, recibimos varias queixas da veciñanza polo estrondo das máquinas que traballan nas obras, ademais do tránsito de vehículos, e mesmo chegan a recoñecer que o ruido da autoestrada supera o do paso do tren, que actualmente prácticamente non perciben. Reclaman ademais a construción de vías de acceso agrícola, xa que foron suprimidas 3 viadutos que permitían o paso ás leiras dunha outra banda da autoestrada, e para o BNG non se pode permitir que o paso dunha infraestructura acabe coa produción dese tipo. Entón, por lo tanto, o que plantexamos no rogo é que se realicen as accións oportunas para reclamar medidas destinadas a evitar o ruido nas vivendas máis próximas, tanto o viaducto como outras zonas da AP9 que teñen vivendas moi pegadas, e o mantemento dos pasos agrícolas.
O problema, como ben dís, ven da redacción do proxecto, ainda que no proxecto poñía eso, en ningún momento se instalou cunhas barreiras acústicas que noutras, en Portugal son perfectamente habituais ao longo de todas as autopistas longas, pero non figura no proxecto, tal e como decías, nas conversas habituais cos veciños de Angrois tamén reclaman, aparte de eso, a mellora das conexións a través. Aí sí que hai por escrito conversacións con Fomento para que se poda repoñer algún dos pasos que na actualidade non está e mellorar algún dos existentes, tanto na carretera que vai a Arins como xa máis adiante na que vai hacia o Colexio Peleteiro e repoñer un dos que hai. Pasaríamos ás preguntas. Para o pleno son 4, 3 do Partido Popular e a última do PSOE. A primeira do Partido Popular sobre a celebración do circuito de carreras saudables Corresán. Grazas, alcalde. Non creo que minta se digo que a organización de eventos deportivos na nosa cidade está pouco lucida. Percibo con máximo respeto á concelleira que o Departamento de Deportes está infravalorado políticamente. Se hai un acontecemento deportivo que conte cunha forte aceptación e participación é o Corresán, un circuito de carreiras saudables posto en marcha baixo o goberno do PP, que supoño que isto non será un problema, que xa se tiña convertido nunha cita obrigada para deportistas profesionais, amateurs e espontáneos de última hora, porque conseguía unar á perfección o espírito deportivo co prazer de disfrutar de paraxes emblemáticos da nosa cidade, e todo iso baixo unha intensidade deportiva moderada. Este conxunto de probas que se viñan sucedendo ao longo do ano, preferentemente entre os meses de maio e outubro, ten ademais un indudable valor de promoción da cidade ao actuar como un atractivo para a visita de moitas persoas que programan con antelación a súa participación na carreira e, ademais, acompañado dunha estancia na nosa cidade por máis dun día aproveitando a proba deportiva. Para que o Corresán siga a ser un evento deportivo de referencia na cidade e evitar que continúe a súa decadencia, precisou, ao menos, telo programado con certa antelación. De seguro que a concelleira coñece o calendario do Corresán porque non considero a súa eliminación como unha opción, pero o conto é que teñen que sabelo os participantes. Por iso formulamos esta pregunta, cal é o motivo polo que ata o de agora non se coñecen públicamente a programación do circuito das carreiras e si ten datas previstas e si se poden decir e se non cando poderá decilas. Mais nada, grazas. Bueno, moi boa tarde a todos. A verdad que o retraso das datas ven sinxelamente polo movimento da data de inicio que está prensada para setembro, nada máis. É dicir, eu espero, bueno, mañán non, pero primeiros da semana que ven poder anunciarse a todas as datas, co cual estaríamos falando de 2 meses de antelación, que creo que é suficiente. Tamén teño que decir que este cambio de datas, que sí que é certo que antes esta carreira se facía sobre todo entre maio e outubro, ben dado porque antes de Semana Santa mantivemos no departamento unha reunión cos diferentes clubes da cidade e entre as cousas que nos dixeron era que non lles gustaba as carreiras, porque, bueno, é lóxico que as actividades unha vez que empezan a andar, tamén a xente que participa nela empeza a ver cales son os problemas ou cuestións puntuais que non lle gustan ou que lle gustaría cambiar. E no verán non era unha data adecuada para eles porque moita xente está de vacacións, non forma parte, digamos, da súa actividade ordinaria, non tiña sentido facela en maio, xuño, dar un salto de 2 meses e volver a recuperala, e sí que botaban de menos volver o curso, é dicir, volver en setembro e ter unha actividade na que poder empezar, non? E sobre todo que estuvera unida durante esos 4 meses e rematara na San Silvestre como colofón ás carreiras, e un pouco é a motivación de por que se cambiou de data. Non ten problema que sexa do Partido Popular, eu creo que é unha actividade que está íntimamente xa vencellada á cidade e que é indiscutible o valor que ten por todos os motivos que comentaches anteriormente. Nada máis, moitas gracias. A seguinte pregunta do Partido Popular sobre os criterios comerciais para a implantación dun área de aparcamento exprés na Rúa Xeral Pardiñas. Intentaremos solucionalo. Foron hoxe os rapaces, por a mañá. Non, porque ademais estábamos Marteo co último grupo, viñeron 200 rapaces e os profesores, cando entramos, estaban berrando porque andaban co tema, e entonces, claro,
Gracias, alcalde. Gracias, Rafa, gracias por... Non todo o mundo me faría ese ofrecemento. Bueno, el mes pasado el gobierno local aprobó la supresión del sistema hora en la calle de General Pardiñas y la reconversión de ese espacio de estacionamiento en un espacio de aparcamiento express, aproximadamente unas 20 plazas, ¿no? A nosotros la idea del aparcamiento express, pues lógicamente no nos parece mal. De hecho, entre las enmiendas que el Grupo Popular hizo al Pacto de Movilidad, que nos planteó el señor Duarte, figuraba una orientada a facilitar el aparcamiento express en favor de los usuarios del comercio y en general de los usuarios de las empresas de servicios. Cuestión distinta es lo que ustedes han hecho. Nos sorprende que esta medida se aplique exclusivamente o se concentre y se aplique exclusivamente en General Pardiñas, con olvido del resto de la ciudad y particularmente del ensanche. Nos preguntamos por qué 20 plazas en General Pardiñas y ni una sola plaza en otra calle. Nos dirán ustedes que su decisión responde a la petición de una asociación de comerciantes. Nosotros entendemos que cuando se recibe una petición de una asociación hay que valorarla con especial interés, claro, pero hay que valorarla y hay que ver si responde al interés global o al interés general. La medida adoptada puede responder al legítimo interés de algunos comerciantes, pero tal y como está concretada plantea dudas desde el punto de vista del interés general del comercio y del interés general de la movilidad. Desde el punto de vista de la movilidad, cabe preguntarse cómo se concilia la humanización de General Pardiñas con una medida que puede generar un efecto llamada para los conductores, que puede generar, por lo tanto, una presión sobre la calle, que puede generar lo que se llama un tráfico de agitación. Esto es, todos aquellos que quieran aparcar de manera gratuita en el ensanche de Santiago se van a dirigir hacia una calle que es una calle especialmente humanizada. Y desde el punto de vista comercial cabe preguntarse por qué el apoyo público al estacionamiento vinculado al comercio se concentra pues en la calle pues de mayor estatus comercial y no se dirige a calles que, bueno, pues que tienen comercios o clientes pues algo más modestos, ¿no? Entendemos, por supuesto, el legítimo interés de quien haya hecho la petición, pero entendemos que la obligación de un gobierno es la de integrar ese legítimo interés en el más legítimo y necesario interés general. Dado que en el expediente no hay motivación y a fin de disipar pues, cualquier sospecha de falta de racionalidad o de falta de ecuanimidad, nos gustaría que nos dijeran si han manejado datos de circulación, informes de la policía, estudios sobre necesidad de aparcamiento en las calles del ensanche, estudios sobre tipología comercial. Nos gustaría que se disipasen nuestras dudas sobre bueno, pues ese posible tráfico de agitación en una calle humanizada y que nos explicasen, también nos gustaría que nos explicasen sobre todo por qué la medida se concentra con exclusividad en General Pardiñas y no se ofrece a otras calles, a otros comerciantes y a otros clientes con una necesidad mayor de aparcamiento comercial o de servicios. Nosotros también queremos pensar pues, en otras calles, en Santiago de Chile, en la República Argentina, en Fernando III, en Ferrol Rosendo Salvado. Gracias. Figúrame Marta na resposta. Boas de novo. Ben, a pregunta ten dúas vertentes, unha máis sobre a consideración comercial e outra sobre a decisión da elección desa rúa e non outras. Como ben dixo o señor Brunete, parte tamén dunha proposta, pero en realidade a proposta estaba incluída no Plan Estratégico de Comercio, que pasa que sí que levamos a cabo un encontro coa Asociación Santiago Centro, tanto o meu compañeiro Xanduro como Jorge Duarte, para trasladar en este sentido para a zona do ensanche cales poderían ser, tendo en conta agora, vou a falar tamén das consideracións respecto ao tráfico, pois os lugares idóneos para un parking, que tamén hai que insistir en un parking express, que non debe superar os 15 minutos. Entón, neste sentido, escolleuse a rúa de General Pardiñas para esta parada porque é unha rúa onde non ten hora na carga e descarga. Foron fora dos horarios da mesma. O resto das cargas e descargas, en realidade, a meirande parte das rúas do ensanche sí que teñen hora fora dese horario, polo que xa teñen un nivel de rotación ha caído. No caso de General Pardiñas non había esa rotación e esa solución tamén a demandaban os comerciantes. En calquera caso, nesa reunión falouse de iniciar este proceso con estas plazas aquí, pero tamén sí é certo que se valoraron outros lugares como a Rosa, nas zonas de carga e descarga e tamén na zona de Fray Rosendo Salvado, un pouco para cubrir unha especie de triángulo para esta proposta. Iníciase aí, sobre todo tamén porque ao eliminar unha serie de prazas en Montero Ríos, pois ofrécese outra nunha rúa perpendicular, unhas prazas gratuitas, pero recordemos que son unhas prazas para 15 minutos para recados breves e que faciliten a mobilidade e o uso tamén comercial na zona do ensanche. E iso foi o motivo. Grazas. Gracias, Marta. Seguinte pregunta tamén do Partido Popular sobre a mellora ambiental do SUM 3 de Pontepedriña, próximos apartamentos baixo e o viaduto do AVE. Bueno, el
Concello tiene la obligación de velar por el adecuado estado de las parcelas, ya sea por el adecuado estado de la maleza, de las viviendas, de las estructuras y de todo. Bueno, en el número 84 de Romero de Onayo hay un edificio que tenía detrás un taller de coches y tenía una estructura metálica. Esa estructura metálica ha ido, primero se cayó el tejado, ahora la estructura metálica está totalmente corroída y cae. Entonces, nosotros estamos un poco preocupados. Bueno, incluso tiene parte de la instalación eléctrica, supongo que no conectada, pero se ven los tubos fluorescentes colgados de los cables. La pregunta es si el Concello tiene conciencia de la situación en la que está esta estructura y si además ha hecho ya, digamos, ha puesto en marcha los mecanismos que el Concello tiene para obligar al propietario a que ponga eso en condiciones adecuadas, es decir, que lo derribe y que no lo deje ahí en ese estado en el que está colgando. Nada más. Gracias, Teresa. Jorge. Bueno, unha propiedade privada, esa parcela da que falas en concreto, creo que hoxe no día de hoxe veñen varias preguntas acerca de mantemento de solares privados e públicos, non? Neste caso, hai, tal e como contas, hai tamén restos de construcción, pero nunha propiedade privada. Por lo tanto, o que temos que, aparte de abrir ese expediente de que sería de medio ambiente, ver como afecta o tema de disciplina urbanística e estamos vendo como abrir o expediente. A seguinte pregunta e última é a do Partido Socialista sobre o cumprimento do acordo da moción respecto a habilitar un espazo municipal de traballo de xornalistas. Pois gracias, señor alcalde. Efectivamente, en xuño de 2016, o Grupo Municipal Socialista presentou unha moción ao Pleno da Corporación que foi aprobada por unanimidade cun texto resolutivo resultante que era o seguinte. Que o Concello habilite un espazo municipal de traballo e encontro de xornalistas e outros profesionais vencellados, aproveitando o patrimonio municipal existente sen que iso supoña a creación de novas instalacións, incremento de persoal ou dotación de equipamento tecnolóxico por conta da administración local. 2. Que logo de conversa cos representantes do sector, especialmente dos que cobran as informacións municipais, se estude a posibilidade de que ese espazo sexa no propio Pazo de Raxoi para que poida ser empregado tamén por quen de forma asidua acode a roldas de prensa e actos que organiza o Concello. 3. Que no caso de considerarlo necesario se solicita a colaboración de outras administracións para o equipamento e dotación dese espazo. Transcurrido un ano dende a aprobación de resolución anterior, o Grupo Municipal Socialista pregunta ao Pleno da Corporación a seguinte cuestión: que xestión realizou o Goberno para dar cumprimento ao acordo da moción respecto de habilitar un espazo municipal de traballo e encontro de xornalistas e profesionais vencellados. Moitas gracias. Pues non teño resposta. Si teño resposta de que hubo búsqueda, pero non teño resposta sobre acadar a pretensión que eles tiñan, non? Eles, nas conversas que tiveron antes conmigo, e logo me consta que co Grupo Municipal do PSOE, sí que colocaban de alguna maneira o foco nun espazo singular, ¿no? E no feito de crear un gran centro internacional de prensa na cidade, ¿no? E é certo que, ao igual que outras demandas que hai de fundacións culturais e incluso do propio tecido asociativo para locais do casco histórico, non é tan doado atopalo no casco histórico, non? Eu non acabo de ver a ubicación do Centro Internacional de Prensa no propio Pazo de Raxoi, non acabo de ver. Se pode explorar, porque eu non lembraba que dentro do acordo iba tamén explorar a posibilidade, supoño que de colaboración de outras institucións, estás falando da Xunta e da zona do Consello da Cultura e a búsqueda dese espacio. Bueno, podemos explorarlo tamén, non? E estáse buscando xa unha solución ao tema do Centro Sociocultural no casco histórico e estamos cerca de atopala e isto seguiremos mirando e me comprometo a explorar co Consello da Cultura e ca Xunta algunha posibilidade de espazo. Non mirarei. E pasaríamos as tomas en consideracións de mocións presentadas polos grupos municipais, señor secretario, que, como sempre, enténdese aprobada urxencia por acordo de xunta de portavoces da totalidade das mesmas, para non ter que debatir a urxencia a votación a cada unha das mocións. Urxencia por unanimidade de todas. E empezaríamos cunha primeira, que é a moción do Partido Popular sobre a urxencia dunha diagnose e reparación das pontes sobre o vello trazado da vía férrea en Busto e outras parroquias.
Sí, boas tardes. Sí, efectivamente, presentamos esta moción como unha das principais demandas dos veciños e das veciñas de Busto, tal e como podemos constatar nunha xuntanza que mantivemos nesa parroquia. Trátase do arranxo, en primeiro lugar, da ponte que está en peores condicións, da ponte que está por riba da antiga vía do tren do Eixo Atlántico, actualmente abandonada, sustituída polo tren de alta velocidade, polo tren que vai de Coruña a Santiago pola nova vía, e, polo tanto, que permite salvar o antigo trazado do tren. Atópase nun estado de gran deterioro como consecuencia precisamente do abandono dese trazado. Sabemos, coñecemos a iniciativa iniciada no pasado mandato e continuada neste para converter a plataforma existente nunha vía verde axeitada ao tránsito peonil e ciclista a través dunha colaboración coa DIF e cos concellos de Oroso, Ordes, Tordolla e Cerceda incluso, e, por suposto, coa Diputación da Coruña. Pero o que está claro é que existe un evidente deterioro dunha serie de pontes que salvan ese trazado xa abandonado. Podemos comprobar in situ ese deterioro, estamos a falar de vigas con ferro dulce que están sin a debida protección e, sinceramente, non é por alarmar, creemos que existe unha evidente abandono nesas pontes. A verdade é que temos claro que no futuro de avanzar nese proxecto de vía verde, lóxicamente esas pontes serán sustituídas por novas pontes, pero creemos que hai casos urxentes. O máis urxente é o que afecta a ponte do núcleo do Castro, que ten un progresivo deterioro na súa estrutura, invasión de maleza, oxidación das barandas, pero, sobre todo, derrubo da boa parte do pretril que presenta un evidente perigo para a circulación. Existen outras pontes que tamén presentan unha situación que nos creemos que é preocupante, a que sirve de acceso principal á parroquia na Nacional 550, a ponte próxima a Casanova e a ponte veciña da parroquia de Nemenzo, preto do lugar de Chorente. Por lo tanto, nos creemos que procede actuar do xeito que temos recollido na nosa moción, que en primeiro lugar pasa por que se actúe nun plan de rehabilitación da ponte do núcleo de Castro de Busto, en segundo lugar a realización dunha completa diagnose que nos creemos que non sería complicada das outras pontes existentes no itinerario do vello trazado ferroviario en desuso entre Santiago e Oroso, e por último, en función deses ditames técnicos e de ser necesaria unha actuación con antelación á execución desa vía verde, un programa de actuacións para garantir a seguridade viaria e a reparación desas pontes non prazo máis curto posible. Eso é o que plantexamos e por iso solicitamos o apoio do resto dos grupos. Moitas gracias e máis nada. Gracias, Agustín e Rubén. Sí, moitas grazas. En aras de acortar o máximo posible, simplemente dicir que estamos de acordo ca moción do Partido Popular e que imos votar favorablemente. Gonzalo. Sí, realmente a exposición de... Boas tardes a todos. Realmente a exposición de motivos sobraba. Solamente con este anexo fotográfico e vendo realmente que hai algunhas actuacións que teñen que ser urxente, pois de aí o noso voto tamén favorable. Rafa. Bueno, boa tarde a todos, compañeiros e compañeiras de corporación. Vamos votar favorablemente a esta moción, aunque vou explicar agora tres detalles ao respecto moi rapidamente para poder seguir e proceder con este pleno. De momento, só fixe unha inspección visual de todas as pontes, digo porque pedí aquí un estudio técnico, e dentro delas, pois algunhas tiñanme máis prioridade con outras, sobre todo porque algunhas van dar a sitios pois que non teñen prácticamente ningún tipo de tránsito. Así que hai dúas delas que intentaremos priorizar en conservación e mantemento, ao menos para que non pase nada. Básicamente porque a solución estrutural está prevista dentro do acondicionamento da vía verde, pois que está ahora mesmo, afortunadamente, moi avanzada e que conta co respaldo do impulso de varios concellos, tanto desde Santiago hasta Cerceda, así como da Diputación da Coruña, o cal pois se lle dará unha solución, digamos, definitiva non só a esas pontes, non? Xa que, bueno, pois hai outras parroquias como é en Festa, como é Marant, que tamén teñen accesos deste estilo, e, bueno, pois na medida do posible, sí que ao fin
ao largo deste verán ou antes de que chegue o inverno, sí que pola vía de conservación pois intentaremos solventar alo menos o máis sensible. En función de como vayan indo as licitacións da nova vía verde e da senda e do que lles vaya a levar, pois se foras a demorar e fixera falta facer unha actuación un pouquiño máis estrutural, pois tamén o valoraríamos, se vos parece ben. Moitas gracias. Agustín, algo que engadir? Enténdese aprobado por unanimidade, señor secretario. Unanimidade. Seguinte moción é do BNG sobre o plan de mellora dos camiños rurais. Goretti. Ben, pois o que se trata aquí é de tomar posición a respecto dunha noticia que sabemos e que lle afecta a moitos concellos deste país. Santiago tamén é un concello rural, como ben é sabido, aínda que tendamos a todo o mundo a comentar de maneira errónea pois a nosa cidade, que digamos veces de máis ou de cidades senón o noso concello con tantísimos núcleos rurais e con tantísimos lugares que necesitan pois toda a nosa atención, como acabamos de ver xusto na moción anterior. O certo que acabamos de coñecer cal é a planificación que fai a Consellería de Medio Rural para o Plan Marco de Melloras dos Camiños Rurais, e ficamos verdadeiramente preocupadas pola reducción inmensa que se produce a respecto de anos anteriores. Non concretamente, para neste caso un plan bianual para o período 2017-2018, a previsión orzamentaria de algo menos de 16 millóns de euros, cando iso significa unha reducción de máis dun 60% a respecto das cantidades de 2016. Se daquela, neses momentos no 2016, estábamos a falar dun investimento de 13 euros por habitante e ano, agora estamos a falar de 5 euros por habitante e ano. O certo é que ten que haber unha prioridade clara por conseguir corrixir eses desequilibrios territoriais, fixar poboación no rural, conseguir que non haxa discriminación por parte da veciñanza dependendo do lugar onde se vive, e, por tanto, o que facemos con esta moción é non só unha chamada de atención, senón solicitar directamente do Goberno da Xunta de Galiza que mude esta política de total discriminación respecto do rural. É unha política tamén que mostra esa pouca vontade de modificar as condicións do interior, do rural e do sector agrario no seu conxunto. Por iso o noso acordo é moi claro: instar ao Goberno galego a incrementar a dotación do Plan Marco de Camiños Rurais cos concellos, dotar ese plan dun orzamento plurianual que asegure investimentos de xeito sostido e progresivo en colaboración cos concellos, e trasladar este acordo ao presidente do Goberno galego. Moitas gracias, Goretti. Gonzalo. Sí. Boa tarde de novo. Xa o 13 de xuño o noso grupo parlamentario presentou ante a mesa parlamentaria unha proposición non de lei para que se debatira no pleno. Dentro desa o que si solicitou o Goberno galego foi a incrementar a cuantía a ese plan de mellora de camiños municipais para o 2017 e 2018, que se dedicara a mesma cantidade que no 2016, 20 millóns de euros, e que se publicaran as axudas correspondentes ao plan de mellora de camiños municipais de 2019 en diante no mes de decembro do exercicio anterior. Vendo o que dixo no seu día o presidente de que este iba a ser a legislatura do rural, realmente se sigue con este grado de execución e se sigue ca disminución en sí das distintas partidas orzamentarias, pois realmente o que vai ser a legislatura do despoboamento e máis da desaparición do rural. Obviamente o noso voto vai ser favorable a esta moción do BNG. Gracias. Agustín. Sí, boas tardes, unha vez máis. Nós somos conscientes da importancia da mellora das infraestructuras no rural galego para avanzar na calidade de vida da xente que vive no territorio e contribúe, obviamente, á súa sostibilidade. Ter uns camiños rurais ben acondicionados, uns accesos adecuados ás explotacións e aos núcleos de poboación que favorecen a mobilidade das persoas convértese en algo imprescindible para levar a cabo as actividades productivas e sociais vinculadas ao campo, así como para acceder a todo tipo de servizos. Esa mesma conciencia e preocupación é a que mantén a Xunta de Galicia para que no medio rural e a fixación de poboación nel é unha prioridade na súa acción de goberno. Por iso estáse a afondar en políticas que axuden ao desenvolvemento do rural, como o plan de fixación
da poboación no medio rural que se está a desenvolver e que conta cunha dotación orzamentaria de preto de 231 millóns de euros para o apoio ás actividades socioeconómicas a través da formación e a innovación, 10,3 millóns de euros, lograr unha agricultura sostible, 35,5 millóns de euros, millora da competitividade das empresas e explotacións, 41 millóns de euros, relevo xeracional, 65 millóns de euros, fomento da cooperación, 7 millóns de euros e, por último, para afondar na cohesión territorial, 72 millóns de euros. Nesa dirección de afondar na cohesión territorial, o Goberno galego ven actuando na millora da rede viaria rural para facilitar a accesibilidade a fincas e explotacións agroforestais, así como aos núcleos de poboación, co obxectivo de intervir nuns 650 km nos vindeiros 2 anos. Con ese fin, a Xunta de Galicia leva desenvolvidos 3 plans específicos para a millora dos camiños municipais no rural, os 2 primeiros de carácter bianual, 2013-2014 e 2014-2015, e un terceiro anual en 2016, aos que destinou en conxunto preto de 60 millóns de euros. Todos eles foron levados a cabo coa axuda de financiamento europeo, fondos FEADER, nunha parte moi importante, chegando a un 75% no pasado ano 2016 e contando tamén entre 2014 e 2015, por certo, coa participación das deputacións galegas. Durante o ano de 2016, a Xunta asignou efectivamente 20 millóns de euros para os camiños municipais, o que supuxo un aumento do 185% sobre a media anual do bienio 2013-2014, que foron 13,9 millóns de euros para os 2 anos, e un 54% máis que a media anual do bienio 2014-2015, que foron 25,5 millóns de euros para os 2 anos. Un período, o ano 2016, no que colaboraron económicamente con este plan, como dixen, as deputacións de Galicia. Polo tanto, o esforzo económico da Xunta de Galicia neste terreo está fora de toda dúbida. A cantidade de preto de 16 millóns de euros asignada para o bienio 2017-2018 ven motivada pola decisión de dirixir o financiamento europeo do FEADER a avanzar nas concentracións parcelarias en proceso, cuestión que consideramos moi importante polo que supón para a rentabilidade e abaratamento dos custes das explotacións agrarias, ao mesmo tempo que se continúa a manter o plan de axudas aos camiños municipais exclusivamente con fondos propios da comunidade autónoma. A implicación da Xunta evidenciase se temos en conta que a achega anual dos seus propios fondos é un 128% superior á destinada en 2016, ano no que se achegou 3,5 millóns de euros para un total de 20 millóns de euros de financiamento, e para os vindeiros anos a achega autonómica aproxímase aos 8 millóns de euros. Polo tanto, hai un esforzo orzamentario evidente e un compromiso manifesto por contribuir a colaborar cos concellos, destinando 16 millóns de euros neste vindeiro bienio para poñer a disposición mediante unha convocatoria pública en réximen de concesión directa cos parámetros obxectivos, por certo, consensuados coa FEGAM, que veñen determinados, por certo, pola poboación, superficie, grao de despoboamento e do envellecemento ou nivel de dedicación agraria do Concello. Precisamente estes parámetros fan que os camiños de 4 parroquias do noso Concello non poidan ser incluídos nestas axudas da Xunta por ofrecer unha elevada densidade de poboación. En definitiva, o noso grupo valora o esforzo realizado pola Xunta de Galicia, considera motivada e razoable a asignación de recursos, potenciando a rede viaria rural e os procesos de concentración parcelaria, e mesmo constata un notable incremento dos fondos propios autonómicos para a millora dos camiños rurais nos vindeiros anos, pasando dos 3,5 millóns de euros anuais aos preto de 8 millóns de euros. Por todo iso, o noso grupo non vai a apoiar esta moción do BNG, que esquece 2 cuestións que nos consideramos importantes tamén no noso Concello. En primeiro lugar, non menciona a ausencia das deputacións, se sorprende, posto que a voceira do BNG neste tema pois é vicepresidenta da Deputación, esquece que a Diputación non colabora neste exercicio no financiamento destas axudas e, por suposto, nos estaríamos de acordo se o BNG decidira traer unha moción a este pleno donde solicitara a colaboración da Deputación e mesmo estar a Xunta de Galicia a rematar dunha vez por todas a concentración parcelaria aproveitando eses fondos FEADER, por exemplo, da parroquia de Figueiras, que, entre outras parroquias, é unha das parroquias que máis demanda o remate desa concentración parcelaria que leva moitísimos anos pendente do seu remate. Moitas gracias e máis nada. Gracias, Agustín. Rafael. O noso voto vai ser favorable tanto á moción como á exposición de motivos. Máis nada. Gracias, Rafael.
Rafael Goretti. Sí, ben, agradezo o voto favorável tanto do PSOE como de Compostela a Berta a respecto das consideracións que fai o Partido Popular, non? Hai cuestións que son claras e obxectivas nese recorte clarísimo dos fondos de programa de desenvolvemento rural, que o certo que son orzamentos menores, e neste caso hai un 60% menos de orzamento para estes camiños rurais, independentemente de cuestións que se fagan noutro ámbito. É algo tan potente que fai que a verdade que esta mingua tan grande que haxa que se presentar proxectos que sexan ao final obras menores e investimentos illados que non serven para xustamente contribuir tamén a esas outras axudas que se poden facer para fixar a poboación no rural. A respecto da non colaboración, das ausencias das deputacións, teríamos que facer un día, se se quere, cando se queira poñer en riba da mesa, a cantidade de colaboracións que as deputacións fan de maneira directa a cuestións que son para axudarlles aos concellos, a cuestións que son competencia da Xunta. Poñamos por caso unha das últimas non denunciadas polos concellos do conxunto do país a respecto dos conservatorios municipais que fan, pois justamente que teñen, neste caso, fan ensinanza regrada e como reciben da Xunta de Galiza ningunha cantidade e son as propias deputacións as que lle teñen que facer unha axuda pequena, evidente, porque non chega para algo que a propia Xunta de Galiza debería de asumir de maneira clara. Son moitas as cuestións en que as deputacións axudan e colaboran, como ben se sabe, uns dos criterios dos que se utilizan no plan único é justamente a poboación rural, é algo que favorece a concellos como os de Santiago que teñen esa cantidade importante de poboación rural. Esa é a maneira de colaboración directa e creo que andar quitando o tema das deputacións como elemento fundamental non deixa de ver algo que é totalmente obxectivo, a baixada, a reducción enorme que hai neste plan marco de mellora de camiños rurais, que debería de continuar tendo un investimento que ande que puidese baixar non fose nestas cantidades tan enormes, de 20 millóns nun ano a menos de 16 millóns en 2 anos. A verdade é que nos seguimos mantendo, por suposto, esta moción nos termos en que está presentada. Gracias, Goretti. Novas intervencións que queran facer? Non? Bueno, pois... Votos a favor desta moción do BNG sobre o plan de mellora de camiños rurais. Compostela Berta, BNG, PSOE. Votos en contra. Partido Popular. A moción quedaría aprobada. A seguinte moción é do BNG para reclamar que se arranxen as deficiencias causadas coas obras da rotonda de Conxos e mellora a mobilidade do barrio. Rubén. Sí, grazas, señor alcalde. Casi en versión telegráfica para intentar seguir acortando aquí un pouco os tempos, non? Vamos a ver, para o BNG a solución final da obra do paso inferior de Conxo ten dous problemas evidentes, non? Un, o incumprimento do compromiso existente cos veciños e veciñas dese barrio de buscar unha solución de maior permeabilidade no que ten que ver ca mobilidade peonil entre as dúas partes do barrio, e iso vai máis alá de cubrir o burato que hai na parte superior da solución a esa rotonda. E, en segundo lugar, unha cuestión que para nós non é menor, que son uns acabados inaceptáveis, non? E cando falo de acabados inaceptáveis non me refiro exclusivamente o que ten que ver ca cuestión estética das paredes de contención do propio paso inferior, sino a cuestións bastante máis graves, non? Por unha banda, problemas que xa se teñen detectado no que ten que ver cos desagües e a canalización de augas pluviais, e por outra parte, que a mí o que me parece máis importante e máis urxente resolver que nós estamos convencidos de que hai dous serios problemas de seguridade viaria, non? Que calquera que use habitualmente ese paso o poderá comprobar. Un deles é a incorporación á vía principal desde o paso superior dirección Milladoiro. É incomprensible como se pode aprobar un proxecto con un carril de incorporación
tan curto e tendo en conta a velocidade e a pouca visibilidade que hai dos coches que veñen do paso inferior. Aí, calquer día, haberá unha desgracia como eso non se corrixa. E outro punto pode ser menos conflictivo desde o punto de vista que os coches están parados ou en primeira, pero desde o noso punto de vista tamén unha solución mal feita, que é a que ten que ver na incorporación a rotonda vindo, neste caso, desde Milladoiro, dirección Santiago, desde a rúa Sánchez Freire hai que ceder o paso á dereita e á esquerda ao mesmo tempo, non ten moito sentido, non? Por lo tanto, nós o que pedimos con esta moción é que o Concello de Santiago inste, neste caso, a institución competente que é o Ministerio de Fomento a que, por unha banda, cumpra co compromiso que adquiriu formal e públicamente aquí no seu día incluso a ministra Ana Pastor e, por tanto, de saída a esa demanda nos entendemos xusta, necesaria e comprometida ca veciñanza de mellor permeabilidade no que ten que ver na mobilidade peonil e, por outra banda, que se dé unha solución urxente a estes problemas de seguridade viaria e de canalización de aguas, non? Gracias, Rubén. Paco. Gracias, señor alcalde. Boas noites xa a todos e a todas pola hora. Si, hai sol, pero certo é que xa agora María José é aquí. Bueno, non estamos de acordo con esta moción do Partido do Bloque Nacionalista Galego, pero temos que facer algunhas consideracións. De logo, totalmente de acordo cos riscos que acaba de explicar o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, tanto con respecto aos coches como aos peatóns no que foi o remate do deseño desa rotonda, ten perfectamente explicado, como tamén nos entendemos que é absolutamente inaceptable como se ten rematado a rotonda, que non con ese burato que nos entendemos que un auténtico monumento, neste caso, por unha banda despropósito, e por outra banda o incumprimento efectivamente dun compromiso que públicamente acadou que era no seu momento o Ministro de Fomento Ana Pastor con respecto ao que ia ser o remate desas obras e o remate desa rotonda. Quero dicir tamén que nos presentamos unha proposición ao principio deste mandato, vai facer pronto 2 anos da mesma, e nos entendemos que despois dos anos de espera da incomodidade tanto para o comercio como a hostelería como tamén para os veciños e veciñas de Conxo con aquel peche do xiro da rotonda, pois que aínda non se ten compensado nin nos comercio nin na hostelería de Conxo. Nos entendemos que efectivamente é imprescindible que se humanice a rotonda en si mesma, pero o que temos é a nosa dúbida, e a expresamos xa noutras ocasións e tamén o facemos hoxe, de se a permeabilización do barrio de Conxo se ten que facer por aí. Non podemos esquecer que hai un problema de conexión co psiquiátrico, que hai un problema de conexión co médico cirúrxico de Conxo, que hai un problema de conexión co 061, que hai un problema de conexión co centro de saúde, e que iso non se pode obviar. Por lo tanto, nos entendemos que é imprescindible a humanización da rotonda, pero probablemente a permeabilización precisa outro tipo de proxecto, por exemplo, para humanizar, para coser ese barrio, unir dunha vez por todas Conxo da Arriba, Conxo da Baixo e Volta do Castro a través probablemente do banquete de Conxo, que é unha proposta que o Partido Socialista ten feita xa dende hai tempo. Nos entendemos que esa negociación, hai que negociar esa solución precisamente con Fomento, que Fomento ten que ser quen financie, porque o compromiso do Ministerio de Fomento no seu momento era resolver o problema de permeabilización do barrio de Conxo. Podía ser a través da rotonda, nos vemos dificultades por conexións e por comunicacións, pero, dende logo, ese foi o compromiso, nos entendemos que ese compromiso ten que cumprir, nos pensamos que ten que haber un proxecto para coser precisamente ese barrio de Conxo e que deixe de existir esa fronteira que divide o barrio dende hai demasiado tempo. O noso voto, en calquera caso, vai ser favorable á proposta do BNG. Moitas gracias. Por parte do Partido Popular, Agustín. Sí, boas tardes. Ben, nós somos, como o resto dos grupos, coñecedores desa demanda histórica do barrio de Conxo. Mantivemos a derradeira, foi unha xuntanza o pasado 6 de xullo coa representación dos veciños na propia asociación de veciños preto da rotonda. Relembramos que o Pleno xa se ten pronunciado sobre este asunto a través dunha declaración institucional acordada fai case un ano e medio, o 18 de febreiro de 2016,
no que textualmente se instaba ao Ministerio de Fomento a preservar un espazo para a cidadanía na parte superior da rotonda de Conxo, favorecendo deste xeito unha conexión superficial moito máis amable e peonil que posibilite esa construción sin antepoñer os intereses circulatorios que en grande medida van ter resposta co túnel. Nos temos a información do propio Concello ao respecto de que o alcalde na derradeira xuntanza co ministro de Fomento obtivo o compromiso do mantemento, como non podía ser de outro xeito, do compromiso da anterior ministra Ana Pastor para levar a cabo o anteproxecto. A verdade é que eu non teño coñecemento concreto dese proxecto, pero sí que gustaríame trasladar alguna dúbida ao respecto do que é necesario facer nesa rotonda e do que é útil para conseguir ese objetivo, como decía o portavoz do Partido Socialista. Con todo o respecto para esa decisión, que creo que pasa por tapar o oco existente no centro, eu a verdade é que teño dúbidas ao respecto de que eso sexa o máis útil para mellorar a conexión peonil o que é a compatibilidade do tráfico dos vehículos do propio periférico co tráfico peonil da zona da xente de Conxo e a utilidade e a necesidade desa obra. A min gustaríame que o posicionamento do Concello neste tema fora pois non soamente agardar que o Ministerio faga o que considere axeitado, sino que o Concello se involucre no deseño, no impulso e na execución. A verdade é que é un tema que levamos moito tempo, polo tanto, probablemente pois agardar algo máis e acertar na solución, na priorización das solucións tamén, porque probablemente igual pois máis urxente que tapar arriba, facer un remate en condicións do que é o muro das pantallas existentes nese punto, pero en todo caso é unha opinión absolutamente persoal. Eu creo que aquí o que temos que facer é respostar ás necesidades dos veciños da propia asociación e a necesidade xusta deses veciños e, polo tanto, pois que despois da longa espera os veciños de Conxo poidan ver resolto o problema de comunicación entre a zona de arriba e a zona de abaixo do barrio. Gracias, Agustín. Jorge. Bueno, vou intentar seguir sendo breve, pero creo que hai cosas importantes que hai que decir unha vez máis. Este proxecto é un proxecto do 2007 e é moi mal proxecto no 2007 porque non encamiña a resolución dos problemas dunha forma axeitada. Falamos do cosido de intentar reducir, desviar o tráfico por baixo da rotonda para liberar a parte superior e mellorar a conexión peonil. Na actualidade, calquer persoa que circule por ese periférico e quera desviarse para ir cara a Estrada, cara a Ourense, entrando desde Milladoiro, ten que pasar pola parte superior da rotonda e en sentido contrario, pois pasa exactamente igual. Cada vez que unha persoa que ven do barrio de Cornes e quere incorporarse para sair hacia Milladoiro, ten que seguir pasando por arriba. Pero que non é un solo un mal diseño neste punto da rotonda de Conxo. Todo o periférico está moi mal diseñado, cuns criterios exclusivamente de gran infraestructura de paso, de atravesar a cidade, cun problema de diseño de permeabilidade e acceso ao periférico moi grave. Pasa o mesmo para quererse incorporar ao túnel de Conxo, hai grandes dificultades, polo cal moita xente non pode utilizar o túnel de Conxo e en esta rotonda, en este túnel dicen de Conxo, quería decir de Hórreo, en este túnel de Conxo ten exactamente o mismo problema de permeabilidade. Fíxose un diseño dun periférico que é para atravesar a cidade e pasar rápido, pero non para servir de servicio desde o periférico ata as arterias de circulación que pasan ao lado da cidade. No caso de Conxo é moi grave, porque o tráfico que obriga a pasar pola parte superior é o que está generando un exceso de tráfico e unha imposibilidade para facer esa humanización que queremos. Para poder humanizar, un punto clave e fundamental é reducir ao máximo o número de vehículos. E con esta obra non o conseguimos porque seguimos mandando pola parte superior a un gran número de vehículos. Entón, nace mal o proxecto, pero é que o peor de todo é que no ano 2015, estando no goberno estatal o PP e estando no goberno autonómico tamén o goberno autonómico tamén o PP e no municipal, sendo alcalde o señor Agustín Fernández, fíxose un modificado do proxecto, modificado que non se enviou a esta casa, modificado que non informou ningún técnico, polo cal se facían unhas modificacións no proxecto, se disminuían as calidades dos muros pantalla que están no soterrado, se abría un oco e ese proxecto nunca se enviou a este Concello
E iso se fixo, se executouse sin coñecemento deste Concello e sin que o goberno municipal daquela, principios de 2015, pedira ese proxecto que deu lugar á finalización da obra. A partir de aí, eu entendo que nós non estamos pedindo, os veciños tampouco está pedindo que se tapen un burato arriba, están pedindo que realmente sirva a obra, tal como decía ahora Paco, para poder reconectar o barrio, que esa era a demanda. Con tapar o burato solo non o conseguimos, ten que ser unha obra moito máis importante. Por lo tanto, esa é o noso plantexamento, esa obra moito máis importante e que pasa como mínimo por cumprir os compromisos. Hai un proxecto de 2016 que inclúe tapar o oco que hai e mellorar a conectividade peonil. Entendemos que con eso, sin reducir o número de vehículos por arriba, facemos pouco, pero algo melloraríamos con eso. E creo que o máis grave e os problemas de seguridade que falaba ahora Rubén. Creo que ten habido xa varios accidentes na incorporación cara ao Milladoiro, é peligrosísima, a limitación de 50 non se cumple, o diseño é malo e por eso realmente produce ese risco. A mí o que sí me gustaría decir é o informe que as queixas está desde xullo de 2016, con todas estas queixas que recolles, falta de evacuacións de augas, problemas de seguridade, problemas de iluminación, está enviado. Desde entón presentou o Ministerio de Fomento en xullo de 2016 un proxecto para mellorar a integración, tapando o oco superior e mellorando tamén a conectividade a través de distintos pasos peoniles modificados sobre o que hai na actualidade. E ese proxecto informouse positivamente por parte do Concello dicindo que aínda así quedaban moitas outras cousas que modificar. Ese informe remitiuse o día 26 de xullo do ano 2016. Posteriormente, en setembro se lle pide unha contestación ao Ministerio para axilizalo. En decembro igual. Están aquí todos os correos electrónicos mes a mes pedindo ese control e esa execución da obra. Podría decir 19 do 12, 13 do 1, 17 de febreiro, 9 de febreiro, o 3 de abril, reúnome co director xeral de infraestructuras e pon en dúbida a construcción ou non desta obra. A partir de aí temos unha reunión co ministro o 10 de maio e o ministro de Fomento garantiza que esa obra se vai facer. Desde entón seguimos coa interlocución tanto co director xeral de infraestructuras como con o director xeral, o delegado o director territorial de Galicia. Hoxe tiña unha reunión en Madrid, sei que estaba na axenda poñer plazos porque o proxecto si está aprobado e estudiado e o que si teño claro é que en caso de facer esta obra que hai un compromiso por parte do Ministerio non resolveríamos todos os problemas de reconexión do barrio. Entendo que pasaría basicamente por mellorar a seguridade e intentar eliminar vehículos da parte superior e poder mellorar a conexión peonil. É un compromiso que nós temos cos veciños, nós imos votar a favor porque estamos totalmente de acordo e creemos que hai que avanzar nesa liña de reconectar o barrio e de que se hai esa inversión era precisamente para reducir a presencia de vehículos e non para seguir tendo unha mala comunicación entre as dúas partes do barrio. Gracias. Rubén. Grazas. A ver, porque neste xa non fomos ningún tan breves, non? Pero son unha cuestión, non? Vamos a ver, eu non coñezo personalmente o novo titular da carteira de Fomento, non teño por que dubidar da súa palabra, pero claro, é que xa houbo anteriores titulares de Fomento, non? Entón, é que eu teño gravada aquí a imaxe da señora Ana Pastor na propia rotonda, ca presencia do alcalde de Santiago e dicindo que iso estaba feito, non? E pasa o tempo e prácticamente hai que empezar outra vez desde cero, non? Bueno, preocúpame, porque teño clarísimo que desde logo o arranxo disto non é unha prioridade para o Ministerio de Fomento. Entón, ou hai unha presión político-institucional e ao mesmo tempo unha presión social que obrigue a esa presión político-social, ou moito me temo que un deses proxectos que se pode eternizar nos caixos dos ministerios e que non se chegue a executar nunca. Pero incluso preocúpame tanto que non se execute como que se execute mal. E nese sentido preocúpame o anteproxecto existente, porque eu diría máis, non é que non solucione todos os problemas, é que eu creo que o anteproxecto que había
pois, non sei, desde o meu punto de vista, pois non aporta grande cousa á situación actual, non? Entonces, preocúpame iso e despois preocúpame que nese anteproxecto non se solucionan os problemas que hai de seguridade viaria. Quer dicir, hai a previsión de cobertura, hai a previsión de mellora parcial da conectividade peonil, pero non se aborda o tema da seguridade viaria. E eu quero dicir que para mí neste momento, estando o BNG firmemente comprometido cos veciños e veciñas nese proceso de humanización, pero agora mesmo, para nós, desde logo, o absolutamente prioritario sería resolver o tema da seguridade viaria, porque non é lóxico, non é normal que no centro de Santiago haxa un punto negro, entre aspas, desas características, porque certamente na incorporación que hai desde o paso superior o que sería o periférico, claro, que non pode ser máis difícil, non? Quer dicir, o carril de incorporación é mínimo, non é que sexa pequeno, mínimo, en curva, con un desnivel moi potente e coches que veñen da baixada do túnel e en carreira para arriba, non? Por lo tanto, a incorporación, e sobre todo en horas punta, é complicadísima. A parte de arriba, o problema que temos é que unha das cuestións para o que se fixo ese paso inferior era para descongestionar precisamente o tráfico. Calquera que vaya por ali ás 7 da mañá, ás 7:30, ás 8, ás 8:30, ás 9, pois verá as colas que hai de incorporación, incluso o paso superior, non? Desde Cornes, facendo o xiro e volvéndose a incorporar, en teoría non, está prohibido ir, hai unha liña continua, non se pode ir polo paso inferior, hai que incorporarse a través do paso superior e indo por ese tal. Por lo tanto, a ver, eu creo que eso, primeiro que hai que dicir o Ministerio de Fomento, que o teñen que arranxar sí ou sí, e despois a partir de aí seguir presionando por buscar unha solución a esa demanda dos veciños e veciñas. Alguén máis quere facer uso? Agustín? Sí, a verdade é que non teño máis remedio que facer uso, porque a verdade é que quedo abrallado coas afirmacións do señor Duarte, non? Que o vial o periférico, que coñecemos todos como periférico, é un mal vial para Santiago de Compostela mal deseñado. Hombre, resulta inaudito que diga vostede eso. É inaudito, vamos. Non sei se os milleiros de usuarios, os que temos memoria de como funcionaba Santiago sin ese vial, pois estarán de acordo con vostede. Penso que non. Penso que non. Obviamente, como todo na vida, todo é millorable. E tamén a verdade é que sorpréndeme a súa falta de memoria, non? Eu a verdade é que sí que lembro o que aconteceu co inicio da obra do túnel de Conxo, porque a verdade é que non vostedes, vostedes estaban no inframundo, estaban na rúa, a finais do ano 2014, o digo entre comillas, nós estábamos aquí no goberno, había compañeiros aquí do BNG e do PSDG que criticaron a tardanza no inicio das obras. Comenzou con nós coa reposición dos servizos. A verdade é que vostede, señor Duarte, non, vostede non estaba ni no inframundo ni na rúa. Vostede estaba detrás dunha pancarta pedindo que os do goberno do PP acabáramos no xulgado por tramitar un expediente absolutamente conforme a dereito, que era o derrubo da Casa de Xuventude. A verdade é que logo despois, as voltas que dá a vida, foi vostede quen rematou nun xulgado, home, tamén é certo. Pero bueno, non pasa nada, agora estamos onde estamos. Tardou moito en iniciarse a obra da rotonda de Conxo, é certo, eso ocasionou un desgaste ao goberno local, creo que de xeito injusto, estando vostedes no goberno, rematouse a obra, creo que hai hemeroteca para lembrar a satisfacción do alcalde co compromiso firme, como non podía ser de outro xeito, da ministra para rematar esa obra, e a verdade é que agora o que hai que conseguir é que milloren as cousas, claro que sí, pero lóxicamente milloran porque un goberno no momento máis complexo e máis complicado da historia económica de España foi capaz, o goberno do PP, de facer ese paso inferior. É millorable? Claro que é millorable. Como tamén o periférico, por certo, feito, estando no goberno un alcalde do Partido Socialista, na Xunta de Galicia o Partido Popular, no goberno de España moito máis tempo un Partido Socialista que o Partido Popular, pero, por certo, un alcalde que era capaz de negociar co señor Fraga, de negociar co señor Felipe González, de negociar co señor Álvarez Cascos e de traer unhas infraestructuras que, por certo, na miña opinión, están perfectamente integradas no territorio e son moi útiles para o desenvolvemento de Santiago de Compostela. Pois, evidentemente, hai diferencias de criterio e que son importantes e son de fondo, moi claramente.
Uns creemos que as infraestructuras teñen que servir para crear cidade, para humanizar a cidade e para facer unha cidade máis vivible para as persoas, e outros pensan que as infraestructuras fanse para os coches e únicamente para os coches. Evidentemente, hai unha diferencia de criterio. As infraestructuras, neste caso, o túnel do Hórreo e o túnel de Conso, o que tiñen que intentar era levar pola súa vía a maior cantidad de vehículos posible para liberar a parte superior. E está mal diseñado tanto un como outro porque non consiguen ese obxectivo, sendo grandes obras que alivian o tráfico, non consiguen o seu obxectivo de poder admitir todo o tráfico que debería de usar esas dúas infraestructuras, o túnel tanto do Hórreo como de Conso, porque teñen un punto de vista ingenieril de priorizar únicamente o tráfico de paso e non o tráfico para poder acceder e salir de tal forma que, por exemplo, no túnel de Conso hai unha parte moi importante, aproximadamente unha cuarta parte dos vehículos que circulan por aí, que non terían por que pasar pola parte superior se o diseño do vial estuvera ben feito. Claro, hai xente que pensamos que a cidade non é para os coches, que a cidade é para os veciños, para as persoas, que están reclamando que en Conso fágase unha reconexión peonil, porque esa obra era para mellorar a calidade de vida das persoas. E sí, hai unha diferencia de criterio clara. Igual que hai unha diferencia de criterio clara cando algunhas das persoas que estamos neste goberno estamos na rúa apoiando que se utilizaran os edificios para dar servicio a xente, para que a xente pudera ter un contenedor cultural para utilizalo e está sendo utilizado. E o paramos no xuzgado con toda a legalidade, porque foi o xuzgado que parou o derrubo. Se o xuzgado parou o derrubo, debía ser porque había algún motivo. Tamén houve xuzgados que a usted tamén lle investigaron e chegaron a abrir xuicios, e houve outros xuzgados que, bueno, perdón, retiro, bueno, perdón, retiro. En tu caso tampouco. No, perdón, quero decir, e recupero e con tranquilidade, porque eu creo que é importante decir as cousas ben, usted falou de que eu fora investigado. Eu digo exactamente o mismo de usted. Exactamente o mismo. O sea, que ten que saber asumir as cousas. Cando usted fala de min, ten que saber que usted tamén pasou por ese proceso. Ou nos olvidamos aquí das cousas. Temos memoria selectiva, non? Pois non é así. Non hai que ter memoria selectiva. Usted pasou exactamente polo mismo proceso. O sea, que non se faga ahora mismo o mártir porque pasou polo mismo proceso. Vale? Entón, o que quero dicir é que algúns estamos detrás de pancartas defendendo a legalidade e defendendo os intereses da veciñanza. E iso é o que eu quero dicir. Vale? E ese derrubo parouno a xusticia. Gracias á presión e á demanda de moitos veciños, pois pode ser que sí. Pero aí estábamos, intentando que houbera un edificio para uso dos veciños. O que aquí nos trae este tema é que estamos aquí pelexando porque a rotonda de Conso sirva para o seu objetivo, que a calidade de vida dos veciños de Conso sexa mellor con menor tráfico pola parte superior. E si, repito outra vez, o diseño dese viario é malo e, ademais, fíxose un modificado sin informar ao Concello cando ustedes eran goberno. Por lo tanto, desde este goberno municipal, o que seguiremos intentando é que o diseño da parte superior da rotonda de Conso sexa o mellor para os veciños. Señor secretario, creo que unanimidade. Non sei, a posición é favorable a todos os grupos, non? Unanimidade? Sí? Unanimidade. Pois aprobada por unanimidade esta moción do BNG. Deficiencia na rotonda de Conso. Seguinte moción do Partido Popular. Por a dignidade, a memoria e xustiza de vítimas do terrorismo no 20 aniversario do asasinato de Miguel Ángel Blanco. Quen fai? María? Sí, grazas, alcalde. Hai unha emenda... Sí, falámoslo ao final. Sí. Bueno, sí, ao final da miña intervención. No, ao final da miña intervención. Sí, cando ti queiras, digo hora de clarificar. Bueno, dixo alguén que a paz exixe memoria auténtica e integral para evitar a desmemoria. Os que condeamos a crueldade máis lonxana no tempo e no espazo debemos condear tamén a máis recente e cercana. Só deste xeito, co recoñecemento ás víctimas da violencia política na historia máis recente das nosas fronteiras, aos que mataron, as súas familias e aos
seres cercanos e tamén aqueles que non perderon a vida, pero sí a liberdade por anos, con este recoñecemento impediremos un futuro de víctimas esquecidas como aquelas que aínda hoxe se reivindican polas atrocidades de episodios máis lonxanos no tempo. Xa que logo debemos aproveitar a memoria do que vivimos persoalmente e aínda non fomos quen de esquecer para contribuir a deixar unha historia máis limpa de odio e de desprezo que nos deixaron a nós. Cúmprense 20 anos do secuestro e asasinato a mans de ETA de Miguel Ángel Blanco, un concelleiro, un vasco de ascendencia galega, un home que atopou a morte pola expresión dunha ideoloxía. Isto aconteceu onte, no 1997. En todo o país sucedéronse movilizacións para pedir a súa liberación. En Galicia foi a do Obradoiro a máis multitudinaria, cunha estimación de máis de 10.000 persoas, ás que se sumaron moitas outras nas principais cidades e vilás. Ao coñecer a noticia da súa morte, as manifestacións de repulsa e actuacións espontáneas sucedéronse en todo o Estado e de forma moi especial en Galicia, de onde procedían os seus pais. Aquel movemento cidadán, coñecido como o espírito de Érmoa, supuxo un cambio trascendental na historia de Euskadi e de España e o avance do sentimento de condea e rexeitamento das accións violentas. Miguel Ángel Blanco é a día de hoxe un símbolo de loita democrática contra o terrorismo, da inocencia de todas as víctimas do terrorismo. Millóns de persoas recordamos aqueles días de xullo nos que saímos á rúa no intento de salvar a vida dun mozo comprometido co seu municipio e cuns principios e conviccións. En tempos escuros da nosa historia democrática, ata épocas ben recentes, ETA e o Grapo asasinaron a máis de 800 persoas, das que máis de 60 eran galegas. Perpetraron 3 asasinatos en Santiago. Foron vítimas Manuel Vázquez Cacharrón, Pedro Cabezas González e Constantino Limia Nogueiras. E polo menos temos constancia do falecemento en atentado dun natural do Concello de Santiago, Ricardo Couso Ríos, asasinado en Vizcaya. Sen esquecer a María Mercedes Domínguez, víctima dunha explosión provocada en outubro de 1990 polo exército guerrilleiro na Sala Clangor do barrio da Rocha. Todas as víctimas da barbarie terrorista deben merecer a lembranza e recoñecemento da sociedade a través de formas, actos ou espazos que dean conta dunha realidade que é preciso coñecer e condear hoxe e, sobre todo, cara ao futuro. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular consideramos fundamental que a Corporación da Capital de Galiza leve a cabo unha homenaxe que referende a repulsa e a condea da loita armada, do terrorismo e de calquera forma de violencia que trate de vulnerar a vontade popular, o Estado democrático e a Constitución, intentando acadar o consenso de toda a corporación e indo en consonancia co sentir da cidadanía. Propoñemos que con motivo do aniversario do asasinato de Miguel Ángel Blanco, na súa memoria, na memoria das víctimas que dixen e que agora repetirei, propoñemos ao Pleno para a súa consideración a adopción do seguinte acordo. Que o Concello instale unha placa na Praza da Constitución da cidade de Santiago de Compostela á memoria de Miguel Ángel Blanco e as vítimas do terrorismo en España, na que conste a seguinte lenda. En memoria do 20 aniversario da morte de Miguel Ángel Blanco, concelleiro de Érmoa de ascendencia galega, asasinado pola banda terrorista ETA o 13 de xullo de 1997, do garda civil compostelán Ricardo Couso Ríos, asasinado en Vizcaya, das persoas asasinadas en Santiago de Compostela, Manuel Vázquez Cacharrón, Pedro Cabezas González, Constantino Limia Nogueiras e María Mercedes Domínguez, así como a todas as persoas que deron a súa vida polas liberdades públicas, que foron víctimas do odio e da intransixencia daqueles que legitiman a forza, a violencia e o medo para mudar a vontade popular. Santiago de Compostela, xullo de 1997. Perdón, 2017. Segundo, o Concello darálle traslado do presente acordo ás asociacións de vítimas do terrorismo, á Fundación Miguel Ángel Blanco e aos familiares das persoas lembradas neste texto, coa finalidade de obter o seu beneplácito para a acción e ser convidados ao descubrimento da praca. Mais nada, moitas grazas. En relación á emenda que cambia exclusivamente que se lle encomende á Comisión de Condecoracións, dende o meu humilde punto de vista, a Comisión de Condecoracións está para valorar a oportunidade dun recoñecemento. O recoñecemento que se solicita neste caso está valorado e legitimado amplísimamente pola sociedade. Por outra banda, é o 20 aniversario do asesinato de Miguel Ángel Blanco, que acontece no mes de xullo de 2017. Mais nada, grazas.
Non vou facer uso da miña intervención, pero si unha cuestión pola emenda, María, quero decir, temos adoptado acordos con anterioridade, incluso polas vítimas de Angrois e outras placas de recoñecemento, incluso intervencións nos últimos plenos do BNG pedindo determinados recoñecementos, que se ten dito dentro do grupo que había un acordo de portavocía de dirixilos e acordalos na xunta na comisión de condecoracións e de recoñecementos. Si se entende dentro do grupo do Partido Popular que esta é unha excepción, eu, como non teño capacidade de ponderar que víctimas teñen que pasar por aí e que víctimas non, considero roto o acordo que acadamos en xunta de portavoces. O digo así. Non, o acordo de derivar todos os recoñecementos, o feito, e o acadamos, incluso nos reunimos en algunha ocasión para modificar o regulamento, de derivar todos os recoñecementos, incluso se dixo dende ese grupo a petición do bloque de varios recoñecementos con placa nos últimos plenos, ali. Si se entende que este caso é excepcional, eu respeto políticamente, e que non se entende a emenda, tamén. Pero eu digo que me considero desvencellado do acordo de xunta de portavoces. O quero deixar aquí claro. Vale. Penso que podo... Sí. Non ten nada que ver o acordo non vou facer uso da miña intervención. Non, pero eu simplemente o que digo é que non ten nada que ver o acordo da Xunta de Voceiros ao respecto de determinados recoñecementos ou determinadas nomes de rúas ao respecto da instalación dunha placa como está instalada placas por parte do consorcio en moitos espazos do noso concello, alcalde. Non vou a discutir porque incluso varias propostas de placas, incluso o recoñecemento ás vítimas de Angrois levan a coletilla de que pasarán pola Comisión de Condecoracións, é dicir, varios casos. Eu, en este caso, eu respeto. Podo entender que vostedes, como grupo, pensen que non é necesario o respeto e que non se acepte. Pero digo que eu, persoalmente, síntome desvencellado desa comisión. O quero dicir aquí, que conste en ata, non vou intervir. Pero, dicir, hai peticións de compañeros de outros grupos e nosa mesma que serán atendidas tamén porque entendemos que tamén teñen entidade. E eu o digo así, o quero deixar costar porque non vou facer intervención no debate plenario. Rubén, a túa quenda. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Eu, alén disto, no que comparto o criterio do alcalde, no sentido de que creo que temos acordado que todo o que teña que ver con recoñecementos de rúas, de prazas, de monumentos, de fillos predilectos, de fillas predilectas e de máis familia, que se abordarían especificamente no marco desa comisión, para o que tamén abordamos recentemente a modificación do seu regulamento, non? Pero, bueno, eu tampouco fuxo do debate de fondo, non? Entón, se quere dar, non temos ningún problema. O Bloque Nacionalista Galego, eu creo que isto sobraba, pero por si acaso, é unha organización absolutamente comprometida coa paz, que ten condenado o terrorismo de ETA, como ten condenado tamén o terrorismo de Estado, por suposto, e queremos que unha das mellores novas que tivemos nos últimos anos, desde logo, foi o anuncio do cese da actividade armada por parte de ETA e agardamos que en breve podamos celebrar a súa disolución definitiva. Afortunadamente, aínda que hai xente, sobre todo algúns tertulianos, algúns dirigentes políticos que parece que lles gustaría que non fose así, a loita armada en Euskadi forma parte do pasado e o único espazo posible para o futuro é o da paz e o gallar, non só o da paz das pistolas, senón o da paz da resolución definitiva do conflito político de fondo. Pero co que non estamos de acordo é que a instrumentalización tamén política, non o digo exclusivamente nin fundamentalmente pola presentación desta moción, pero sí pola posición política que está tendo o Partido Popular a nivel de Estado con este tema. Nin estamos de acordo tampouco con facer víctimas de primeira e de segunda, nin estamos tampouco de acordo ca literalidade desta moción. Por lo tanto, o Bloque Nacionalista Galego non a vai apoiar. Paco. Gracias, señor alcalde. Pero penso que para ninguén dos membros desta corporación vai ser unha nova se eu lembro que recentemente a actual Executiva Federal do Partido Socialista ten defendido que a figura de Miguel Ángel Blanco merece un recoñecemento no 20 aniversario do seu pasamento. E que, ademais,
ten defendido que a homenaxe a Miguel Ángel Blanco é perfectamente compatible con defender que todas as víctimas teñen o mesmo dereito a ser recordadas e respetadas. Un exemplo é o Concello de Valladolid, que recentemente ten decidido darlle o nome de Miguel Ángel Blanco a unha rúa e ao mesmo tempo o nome de víctimas de ETA a outra rúa. Por lo tanto, son perfectamente compatibles. O Partido Socialista valora, e o ten valorado sempre, que o asasinato de Miguel Ángel Blanco e a resposta que naquele entón deu o pobo de Ermua, o pobo do País Vasco e o pobo de toda España, foi, dende logo, un hito na historia da loita contra o terrorismo. O Partido Socialista ten contribuído a esa loita, en ocasións como víctima, en outras propoñendo respostas ao terrorismo, como foi no seu momento o pacto en favor das liberdades e contra o terrorismo que Zapatero, naquele entón líder da oposición no Congreso dos Deputados, ofreceu como iniciativa ao goberno do Partido Popular, presidido por José María Aznar, e que o entón vicepresidente do goberno, Mariano Rajoy, respostou no Congreso dos Deputados dicindo que o xoven socialista, referíase a José Luis Rodríguez Zapatero, se tiña sacado un coello da chisteira. Ben, nos quero dicir que o único pero que atopamos a esta moción no pleno é que nós sí que entendemos que debería dirixirse precisamente á Comisión de Condecoracións. Porque aquí se ten falado deso. E por moi profundas e moi sólidas xustificacións que se atopa a excepción neste caso, nos entendemos que ten que dirixirse á Comisión de Condecoracións. Xa anuncio o noso voto favorable cando esta proposta chegue á Comisión de Condecoracións, porque nos entendemos, señor alcalde, nos sí que estamos vencellados ao acordo de voceiros e, polo tanto, nos insistimos. É lóxico e é necesario ese recoñecemento público o que foi o asesinato de Miguel Ángel Blanco, precisamente aproveitando o 20 aniversario do seu pasamento, pero nos entendemos que cauce é precisamente a través da Comisión de Condecoracións. Polo tanto, nos ímonos a abster non polo fondo que estamos totalmente de acordo e apoiamos, senón que entendemos que ten que levarse a Comisión de Condecoracións e xa anuncio públicamente o noso voto favorable a este recoñecemento na Comisión de Condecoracións. Moitas gracias. Manolo. Grazas, señor alcalde. Boa tarde, compañeiros e compañeiras de corporación. Quixera comezar en nome do Grupo Municipal de Compostela Aberta manifestando públicamente neste pleno a nosa condena inequívoca do terrorismo e da violencia como método para acadar obxectivos políticos. Ningún fin xustifica ou pode xustificar o asasinato, o uso do terror, o horror e moito menos razóns de índole ideolóxica ou política. Quixera tamén amosar a nosa máis firme solidariedade coas víctimas da violencia e do terrorismo, coas súas familias, que tamén merecen esa consideración de víctimas, por dignidade, por memoria, por xustiza, por firme crenza nos valores democráticos, estamos con todas elas, sen excepcións, e demandamos coas súas asociacións a reparación que merecen. A nosa condena do terrorismo e a nosa solidariedade coas víctimas non teñen data de caducidade, non rematan en xullo de 1997. A violencia terrorista, o padecemento de quen a sufriu, como tamén cantaba León Gieco, está grabado en la memoria. Por iso non se acota, non se limita, non se circunscribe no tempo, e tampouco se contén nun único nome, pese ao simbolismo que esperta en todas e todos nós a figura de Miguel Ángel Blanco. O risco dos símbolos é que ás veces, pola forza que posúen, hai quen pode ter a tentación de utilizar o seu nome para prácticas espúreas. Incluso hai quen os utiliza para fins ilícitos, para dividir ou mesmo para lograr
beneficio monetario. Obviamente non estou dicindo que sexa o caso desta moción, pero sí ten ocorrido recentemente. Por iso, pese a centrar a homenaxe nestas 6 persoas, non queremos esquecer a todas as demais que perderon a súa vida, as que resultaron feridas e as familias que sofriron esa dor. Na historia política do Estado español, o terrorismo lamentablemente xoga un papel crucial, con distintas orientacións ideolóxicas desde o Estado ou en contra del. O asasinato e o terror foron prácticas habituais e continuadas, non nos últimos 30 anos, senón nos últimos 3 séculos. Mais a nosa sociedade non quere vivir con medo. Queremos paz, queremos xustiza, queremos que as palabras, o diálogo, superen o silencio das bombas e das pistolas. Fronte ás armas dos terroristas, a nosa é a memoria, arma de la vida e de la historia, que tamén decía Jecó. A declaración de desarme de ETA, as insinuacións do goberno central de achegar por fin os presos a Euskadi, a enorme coincidencia social á hora de tributar homenaxes ás víctimas, as xenerosas manifestacións de Sara Buesa, filla de Fernando Buesa, de Nerea Llanos, secretaria xeral do PP vasco, de Pilar Zabala, irmá de José Ignacio, ou do colectivo Eraiquiz, por citar un, recoñecendo os dereitos de todas as persoas víctimas, con independencia de quen sexa o victimario. A presenza de persoas víctimas nas escolas, hoxe, por iniciativa do goberno vasco, narrando os seus padecementos, son importantes pasos adiante para superar as moitas feridas que deixou o terrorismo na sociedade española e, por riba de todo, recoñecer socialmente a quen a padeceu. Apoiaremos, pois, se aceptan a nosa enmenda, que é unha simple enmenda procedimental de instar a Comisión de Condecoracións a que efectivice este acordo, apoiaremos esa moción se apoian a nosa enmenda. E se non, lamentablemente, nos teremos que abster. Moitas grazas. María, segunda quenda. Supoño que debemos seguir co espírito do que estamos a falar. Entendo que o traslado á comisión non é para valoralo, senón que é o traslado do acordo político que aquí tomamos. É dicir, tomamos o acordo de que eso vai acontecer, de que ese recoñecemento vai acontecer, de que se vai instalar, si pode convocarse a comisión para a maior brevidade para que isto teña un sentido. Si vostede se compromete a... A emenda está clara, a emenda... Eu non teño emenda aquí en papel. É dicir, a emenda... Vamos a ver, se eu o non a cheguei pleno... a ver en papel. Perdón, se o pleno insta a Comisión de Condecoracións a que tome este acordo, pois a cousa está moi clara, non? O pleno de corporación propón a Comisión de Condecoracións, non? Sinceramente non entendo por que non aceptan esa... Estou dicindo que sí, o que non me parecía que fose a ser valorada. Por outro lado, que perda o sentido. Estamos en xullo, con todos os respetos, tampouco se convoca con celeridade a comisión. Eu supoño que... Bueno, pero eu pídolle que a convoque, a maior brevidade, que me... Sí, ten que ser este mes para ter sentido, non?
creo eu que debe ser, porque é que agora María, ou se acepta, mando non se acepta, eu creo que, claro, expresa a vontade non, do pero pleno eu da estou corporación. É que eu digo porque vamos a entrar nun debate, porque nós presentamos unha modificación de regulamento, que é certo que o PP foi o único que fixo aportacións, pero logo se nos dixo que mentras non aprobáramos o regulamento orgánico municipal non entraríamos a debatir todas as propostas que había na comisión de condecoracións. Díxose, aprobouse no último pleno o regulamento orgánico, e a idea era convocala, a comisión era convocala, falámoslo eu e Manolo. É dicir, entón, eu creo que a emenda está clara, non obstaculiza o acordo plenario. Vamos a ver, alcalde, podo falar máis inocente do que vostede pode pensar. Vamos a ver, nós o que non queremos é que isto se adíe no tempo. Estamos no ano 2017, obviamente esta é unha data concreta, é o mes de xullo, obviamente somos conscientes de que non é posible instalar a placa no mes de xullo, pero, home, sí que consideramos que isto non ten que ser un pretexto para o mudar o contido do acordo ou adiar o acordo. Para nós é factible, se a Comisión de Condecoración se reúne neste mes e o acordo é efectivo pois no mes de decembro coa festa da Constitución ou no mes de outubro, para nós estamos de acordo. Insisto, isto é colocar unha placa. Se colocamos placas ao consorcio sin necesidade de ningún tipo, incluso de acordo. Polo que se decidiu derivar todo a comisión, porque se colocaban placas e se entendía que había que derivalo. Eu creo que a emenda está clara, a emenda non obstaculiza, simplemente cumplía co espírito do falado. Aquí todos. Xa libre. Non, eu o que quería decir é que verdadeiramente a comisión pois se pode convocar mañana a primeira hora, por exemplo, para o luns ás 8 ás 8:30. Non hai ningún problema. É dicir, nós o que entendemos é que hai un acordo. Eu xa vos digo que para o luns, día 24, non. Deixademe a min que a convoque, que son o presidente da comisión. Pero a convoco antes de que acabe o mes. Seguro. Nada máis que decir, aceptada a emenda. Segunda quenda, Rubén, queres? Sí, digo, xa. Se non queres non fai falta, Pasamos a votación, señor. Que foi aceptada a emenda, sí, non? Que estaba despista ben. Entonces, o primeiro que votamos é a emenda, lóxicamente. A emenda queda engadida. Bueno, unanimidade, para entendernos formalmente, vamos a votar. É dicir, primeiro que someter a votación a emenda, si queda aprobada, é o que se aproba. Pero normalmente o que se está facendo é cando o propoñente acepta a emenda, baixa engadida no propio texto. É dicir, non podemos votar. Era unha emenda de sustitución. Sí. Non, era de engádega, era unha frase integrada. Sí, unha frase integrada. Pero, bueno, o que está aquí redactado é toda unha redacción que se somete a votación é esta nova redacción, lóxicamente, para entendernos. Sí. Que a emenda do Compostela Aberta que acepta a propoñente. Ben, votos a favor da emenda de Compostela Aberta. Vamos a ver. PSOE, PP e Compostela Aberta. Votos en contra? Abstencións? BNG. Por lo que quedaría aprobada a emenda que é o que se aproba, claro. Moi ben. De acordo. Vale. Veña, seguimos ca seguinte moción que do BNG para suprimir o uso de balas de goma, porras eléctricas e armas de electrochoque en Santiago de Compostela. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Eu, antes de nada, quixera agradecer a presenza de membros de Esculca e tamén agradecer a intervención de David, membro dese colectivo, que fixo unha intervención pois hai bastantes horas de dar este debate, non? Ben, o motivo de traer esta moción hoxe a debate
pois ten que ver con que as forzas e os corpos de seguridade do Estado español son das poucas policías europeas que ainda utilizan balas de goma en manifestacións e eventos públicos como método destinado a disolver concentracións de persoas. Está demostrado, e desto algo falamos tamén no anterior pleno, que a dotación destes proxectís de goma dun peso de en torno a 90 gramos e capaces de alcanzar velocidades de máis de 720 km por hora poden causar danos permanentes nos órganos vitais ou seren dificilmente controláveis os disparos porque polas súas características non seguen unha trayectoria claramente definida e prefixada. No Estado español son máis de 25 as persoas, como se comentaba tamén hai unhas horas, que perderon un ollo desde o ano 1990 por causa do impacto deste tipo de proxectís que non cumpren o obxectivo de garantir a seguridade cidadá. O Parlamento Europeo, tras os feitos acontecidos en Irlanda do Norte en 1982, onde 12 persoas morreron polo impacto destes proxectís, deles 7 eran nenos menores de 15 anos, instou aos países membros da Unión a prohibición do uso deste tipo de armas contra a poboación civil e volveríase a pronunciar no mesmo sentido no ano 1984 e no ano 1997. Por outra banda, as armas de electrochoque están creadas para incapacitar a persoas mediante descargas eléctricas. Os chamados Taser recibiu fortes críticas por parte de organizacións de dereitos humanos, así como tamén polo Comité contra a Tortura da Organización das Nacións Unidas, que determinou que o seu uso provoca unha intensa dor, constitúe unha forma de tortura e mesmo pode causar a morte, e instou especificamente o Estado español a non utilizar ese tipo de armas. Descargan 50.000 voltios sobre o obxectivo durante 5 segundos, o que provoca unha parálise inmediata. En Estados Unidos, en Francia, en Reino Unido, están documentadas mortes polo emprego deste tipo de armas. O seu uso por parte dos Mossos de Escuadra en Cataluña tamén ten documentada unha vítima mortal no ano 2013, o que espertou a situación de inseguranza para quen as manexa, que mesmo reclamaron a instalación de minicámaras de vídeo para prender na solapa do uniforme dos mandos que a utilizaban de cara á súa defensa judicial en caso de incidente grave. Os gases lacrimóxenos, por outra banda, son un arma química que provoca irritacións oculares, respiratorias e cegueira temporal. A área de dispersión do gas vai dos 60 aos 300 metros cadrados e os síntomas empezan tan só uns 30 segundos após de estar na súa exposición. O coñecido como gas pementa, aplicado a distancia, provoca proído, ardor, dermatite alérxica por contacto e ampolas. A exposición ocular dá enlacrimación, pestanexo involuntario, proído e sensación de ardor, e a súa inhalación provoca tose, sensación de afogamento, salivación e opresión no peito. Porén, cando se usa en rúas estreitas e espazos reducidos ou pechados, as persoas están expostas a unha maior concentración de gas e os efectos para a saúde poden ser moito máis severos. Neste ámbito, adoita causar vómitos, diarrea, queimaduras na pel, danos oculares graves na córnea ou desgarro conxuntivo, entre outros. Tamén están rexistradas feridas severas na cabeza e queimaduras a causa do lanzamento destas bombas de gas cando impactan contra as persoas. En canto ás porras extensíveis, o seu uso está autorizado para inmobilizar, controlar e reducir, mas non para golpear. A rotura de costelas é unha das consecuencias da súa aplicación e teñen provocado contusións cervicais e traumatismos cranioencefálicos, como recoñecen sentenzas que as describen como lesións moi graves. Por lo tanto, o que fai esta moción do BNG é instar a que a Corporación Municipal transmita ao Ministerio do Interior a vontade do Concello de Santiago de Compostela de que se sean suspendidos de xeito inmediato o uso de pelotas de goma, defensas extensíveis, armas de electrochoque e gases lacrimóxenos por parte das forzas e corpos de seguridade nas movilizacións cidadás que se produzan nesta cidade de acordo coas recomendacións do Comité contra a Tortura da ONU e na liña, tal e como comentaba David na súa exposición ao comezo deste pleno, pois decíades como Iruña, que teñen prohibidas xa as porras extensíveis, ou como o Goberno da Generalitat, que ten prohibidas actualmente o uso das balas de goma. Moitas gracias, Rubén. Paco Reyes. Gracias, señor alcalde.
Bueno, sí que debatemos, non? Unha moción que xa foi presentada no seu momento polo Bloque Nacionalista Galego no anterior mandato, pero que nunca se pudo debatir porque non se votaba a urxencia, e, por lo tanto, agora sí que podemos debatir. Bueno, teño que decir, aparte de dar efectivamente novamente pois o agradecemento pola paciencia que teñen os membros da Asociación Esculca e tamén valorar a intervención de David Soto e as súas explicacións, teño que decir que eu, como non son para nada un experto en seguridade, pois a verdade é que tiven que buscar información e atopei pois dúas cuestións que chamaronme de máis atención precisamente pola fonte, non? Desa información. A primeira é a resolución da Asamblea Nacional do Sindicato Unificado de Policía sobre a utilización de pelotas de goma como material antidisturbio no Corpo Nacional de Policía, e que clarifican que dende a Unión Europea é certo que existen recomendacións aos Estados membros de que sustitúan a utilización de pelotas de goma por outro utensilo menos ou por outro instrumento menos lesivo, pero aclaran que non se ten dictado en ninguna norma de obrigado cumprimento mediante que se impoña a eliminación das pelotas de goma. Aclara tamén esa resolución que a utilización de pelotas de goma no Corpo Nacional de Policía está regulada de forma estricta e se autoriza a súa utilización só en graves altercados de orden público e por persoal especializado. E din claramente que nalgúns países se teñen retirado as pelotas de goma, pero empregan balas de goma ou gases lacrimóxenos que entende este sindicato que ten risco para as persoas e entende que o cambio por algún deses elementos entenden que é peor polo maior risco, entenden eles. Insisto, eu non son experto nin profesional da seguridade, non? Entenden eles, ademais, que de producirse un medio sustitutivo, a garantía soamente se consideraría a garantía requeriría o incremento sustancial de efectivos policiais nas intervencións de orden público, así como a dotación de máis e mellores elementos de seguridade individual. Estou lendo literalmente a resolución da Asamblea do SUB, e eles din que sería necesario duplicar un número total de funcionarios de 2.800 a preto de 6.000. A outra chega que sorprendeume precisamente por quen é o autor da mesma, é un estudo precisamente de todos os instrumentos que se empregan en seguridade, particularmente nas manifestacións, que é un estudo da Amnistía Internacional de abril de 2015. En o que fai referencia ás armas de man de impacto cinético para golpear dineles, pois o que entendemos as porras telescópicas. A recomendación da Amnistía Internacional, así como noutros instrumentos, é da prohibición. Neste caso di que a recomendación é controlar estritamente o uso das armas de man de impacto cinético para golpear e regular o desenvolvemento e a transferencia de tales armas, é dicir, non a prohibición, senón o control do seu uso. No que fai referencia a xentes químicos irritantes, tamén é o mesmo. Non recomenda a Amnistía Internacional a súa prohibición, sino controlar estritamente o deseño, transferencia e uso de todos os axentes químicos irritantes e lanzadores. E sí que recomenda a prohibición de disparar proxectís ou granadas directamente contra as persoas. No que fai referencia ao material para provocar descargas eléctricas, o que son os dispositivos de proxectís de electrochoque, acontece exactamente o mesmo. É dicir, a súa recomendación da Amnistía Internacional non é a prohibición, senón o uso que ten que limitarse a situacións en que podan ser utilizadas de maneira efectiva para evitar recurrir a medios letais ou armas de fogo. E o mesmo acontece cando falan de proxectís de impacto cinético como balas de plástico e de goma e outros proxectís de estilo de munición tipo beanbag, tineles, na que a súa recomendación no caso de balas de metal recubertas de goma é a prohibición do seu uso, pero no caso de outros proxectís de impacto cinético, o que eles plantexan é precisamente o control da súa utilización. Insisto, polo tanto, vendo a resolución da Asamblea do Sindicato Unificado de Policía con respecto ás balas de goma e analizando e lendo precisamente as recomendacións de Amnistía Internacional de abril de 2015 con respecto a todos estes elementos antidisturbios que plantexa o Bloque Nacionalista Galego na súa proposición, nos nestra proposición ímonos abster. Moitas gracias. Moitas gracias, Paco. Brunete.
Gracias, señor alcalde. La verdad es que yo tenía pensado dar una respuesta expeditiva a la moción del BNG, toda vez que en el texto escrito de la moción del BNG de una manera incalificable se vincula a la policía con la tortura, ¿no? Pero bueno, dado que el señor Cela pues, nos ha ahorrado decir, ese pasaje o no ha incidido en esa idea, seré algo más breve, dejando claro que la policía es una de las expresiones más nítidas y de las mejores expresiones del Estado de Derecho, y que España es un Estado de Derecho, no un Estado de tortura. Entrando ya en el fondo de la cuestión, por supuesto, que nosotros tenemos claro que el uso de los medios de la policía conlleva riesgos para quienes provocan altercados y riesgos para terceras personas, y compartimos, por lo tanto, la preocupación. Y podríamos estar a favor de que se valoren pues, cuáles son los medios que, sin dejar de ser operativos o sin dejar de ser funcionales o disuasorios, resultan menos lesivos para terceras personas. Pero eso no es lo que se propone en la moción del BNG. Ustedes, desde el BNG, lo que proponen es la supresión inmediata de ciertos medios sin plantear la más mínima alternativa. Esto es, posibilitar que a la policía se le pueda dar una marimba de leches y tengan que soportar una marimba de leches. Y esto, la verdad, no es serio ni es justo, de la misma manera que proponen la supresión de medios que no se utilizan, porque no se utilizan gases lacrimógenos, no se utilizan, ni se utilizan en Santiago las pistolas eléctricas a las que usted ha aludido. Para nosotros, desproteger a la policía es desproteger a los ciudadanos, y nosotros tenemos una confianza plena en la policía. Sabemos que la policía, en muy pocos casos, en un porcentaje nimio de casos, tiene que hacer uso de la fuerza legítima, y cuando lo hace con arreglo a la ley, con arreglo a los 3 principios que marca la Ley de Cuerpos y Fuerzas de Seguridad del Estado, y se hace además pues, por unos profesionales especializados en ese tipo de operaciones, que tienen más paciencia que el santo Job. Por lo tanto, nosotros vamos a votar en contra de esta iniciativa, y en todo caso, de la misma manera que ustedes quieren instar al Ministerio del Interior para, en fin, retirar a la policía determinados elementos de protección y de legítima defensa propia y del conjunto de la sociedad, también podrían instar a determinados grupúsculos a que no acudan a las manifestaciones armados con bolas de acero, líquidos inflamables u objetos contundentes. Nada más, gracias. Gracias. Xa. Tamén sí que vou a ser breve, decir que nos apoyamos a moción. Rubén. Sí, tamén breve. A parte máis demagóxica xa non a contesto, pero sí que quero matizar algunha cousa. Non decía antes Paco que el non era ningún experto, non, en material antidisturbio. Eu tampouco, non sei se experto, pero algo de experiencia en manifestacións teño, non? Entón, con ese único criterio, o único que dicir é un pouco de sentido común. Señor Brunete, claro, eu non creo que Francia ou Alemania ou outros estados da Unión Europea que teñen prohibido o uso de balas de goma, polo feito de ter prohibido o uso de balas de goma, estendendo un cheque en branco á poboación para que malle día sí e día tamén nas forzas e corpos de seguridade. Creo que non é o caso precisamente. Nós do que estamos falando aquí é que hai cuestións que son evitáveis. E se son evitáveis, o normal sería facer todo o posible para que non sucedan. A que me refiro? Bueno, pues seguramente, nesta vida hai de todo, pero seguramente eses forzos e corpos de seguridade, cando disparan unha pelota de goma, pois non teñen intención de sacarle un ollo a ninguén ou deixar xordo de por vida a ninguén. Pero esas cousas pasan. E, por lo tanto, se pasan e se poden evitar, pois fagamos o posible para que se eviten. Por lo tanto, nos facemos referencia nesta moción a 3 elementos concretos que entendemos que son prescindibles do material que utilizan os corpos e forzas de seguridade. 1, pelotas de goma, totalmente prescindíveis e, como digo, especialmente perigosas. 2, armas eléctricas que, como decía, son descargas de 50.000 voltios que te poden matar directamente, non simplemente inmobilizar, que te poden matar. E terceiro, usos de armamento químico, porque gases lacrimóxenos non deixan de ser armamento químico, que en determinadas circunstancias poden ter un risco importante tamén para a saúde. Que é o que estamos dicindo? Que non se empreguen ese tipo de armas contra a poboación civil en movilizacións de tipo cidadán e social, ¿no? A partir de aí, oiga,
evidentemente non estamos dicindo que os corpos de forzas de seguridade vayan absolutamente desprotegidos ou que non poidan actuar ou nada polo estilo. O que estamos dicindo é que hai instrumentos que son absolutamente e perfectamente abolibles sin que pase nada malo, todo o contrario, evitando daños e persuicios importantes como teñen acontecido, pois, por desgracia, en non poucas ocasións. Acaba de haber unha sentencia, por certo, hai pouco, condenando a un mozo de escuadra que lle recomendo tamén que lea ao respecto, porque creo que tamén é moi ilustrativo ao respecto. En calquera caso, nos o que cremos é que pasos como teñen dado, como decía antes, o Concello de Iruña ou outros concellos ou outros gobernos de diferente índole, son pasos na boa dirección e pasos, por certo, nos que están seguindo moitos países da Unión Europea sin que eso teña ningún tipo de consecuencia a nivel de incapacidade de actuación dos corpos de forzas de seguridade dun Estado. Paco, algo que añadir? Moi brevemente, porque quero clarificar fundamentalmente por quen é o autor do estudo de Amnistía Internacional, obviamente Amnistía Internacional, e quero dicir ademais porque hai unha referencia no texto da moción do BNG á Convención contra a Tortura. Amnistía Internacional o que se recomenda é a prohibición do uso destes instrumentos para a tortura, pero concretamente para a disolución de determinadas cuestiones. Obviamente, obviamente, Rubén, non interrumpades. Obviamente, penso que era necesario facer esta clarificación, pero non recomendan a súa prohibición, sino soamente o control no seu uso no caso de manifestacións. Mais nada, moitas gracias. Alejandro. Tres breves cuestiones, señor alcalde. La primera, en referencia a la alusión que hace el señor Cela al derecho comparado, a situaciones comparadas. Cuando uno alude al derecho comparado, pues le tiene que valer todo. Digo esto porque es cierto, señor Cela, pues que en otros países europeos pues no se estila el uso de las pelotas de goma y tienen sistemas alternativos, pero también es cierto, creo que lo apuntaba el señor Reyes, que hay sistemas alternativos que pueden ser más gravosos, pero sobre todo, en determinados países europeos no utilizan pelotas de goma, pero por ejemplo la utilización de las pistolas eléctricas está muchísimo más extendida que en España, por lo tanto no se puede aludir a Europa para unas cosas sí, para otras cosas no. En todo caso, vuelvo a insistir en la idea central de nuestra intervención, y es que nosotros no nos opondríamos a que se valorase, bueno, pues por una comisión técnica, cuál es el método más adecuado, es decir, buscando un equilibrio entre un principio de no lesividad de terceros y un principio de autoprotección y de defensa legítima de la policía, de defensa legítima propia y de terceros. Pero como tercer punto, quería que el señor Duro, mi apreciado señor Duro, me solventase una duda. Señor Duro, ¿está usted ahí? Sí. Sí, yo me estaba dirigiendo al concejal. No, hago una paradilla por si aparece el como voy a Paradiña. Porque el señor Duro, pues, en fin. No, gracias. Claro, el señor Duro ha anunciado el voto a favor de esta iniciativa, ¿no? Mire, para el caso de que en la policía local existieran armas o defensas extensibles, ¿qué haría entonces usted? ¿No existen? ¿No existen seguro? O sea, no lo sabe seguro, pero toma una decisión. Con lo cual, si existen, está usted ante un dilema, hombre, un tanto complicado, porque si existen y no las requisa... No, perdona, Xan, ti non está na túa quenda, está él falando. Estaba haciendo pregunta retórica. Claro, decía, si no la requisa, incurrirá usted en una hipocresía manifiesta. Y si la requisa, pues en fin, nada más. Non contestaré eu. Bueno, contesta ti. Por decir, si fago a malo, si fago ben malo. Quero decir, pero... Falase que estamos de acordo non empregalas. Que quere, que as leve para casa en caso de que as haxa, señor Brunete? Non nos erotizamos con ese tipo de recursos na nosa casa, especialmente. Quero decir, non temos constancia nin de que se utilicen nin de que existen. E se existiran, porque vostede ao millor sí que ten constancia, polo interés que lle suscitan, pois evidentemente o compromiso de non empregalo, non de requisalo. Pero, home, podemos ir do plano, ir vostede e eu, e entrar con orden judicial para requisarlle todo o que encontremos perigoso na policía local.
Vamos a votar a favor, non? E non significa requisar nada, Votos a favor desta moción de OBNG Registro de Entrados 49 para suprimir uso de balas de goma, porras eléctricas, etc, etc, etc. Votos a favor. Compostela Aberta, EBNG. Votos en contra. Grupo Popular, abstención. PSOE, a moción quedaría aprobada. Pasou algo? Concha levantou co Partido Popular e eu entendo que levantou con retraso. Ah, vale. O dixen erotizar, non dixen nada máis, é unha imaxe poética. A moción quedaría aprobada. Bueno, pois a seguinte moción, Concha, debe ser por eso de pola confianza polo que marchan todos, e de Compostela Aberta, a proposta que foi presentada por Intermón Oxfam, e se faz defensa dela pola transparencia dos paraísos fiscais. Bueno, moi boa noite aos concelleiros e concelleiras e en particular a Maica Beltrán, que leva soportando este pleno. Agradecerlle a súa clara exposición e, sobre todo, agradecerche a paciencia de ter escoitado este longo pleno. Bueno, como ben nos contaba Maica Beltrán na súa exposición, os paraísos fiscais son sistemas opacos polos que pasa boa parte do comercio e do negocio mundial, provocando importantes disfuncións tanto a nivel global como a nivel local, porque permiten eludir deliberadamente recursos e responsabilidade ética e social para contribuir co mantemento dos servizos públicos. Como decía Maica Beltrán na súa intervención, estímase que no burato dos paraísos fiscais desaparecen anualmente 6.000 billóns de euros. 6.000 billóns de euros que poderían ser destinados a garantir e prestar servizos públicos básicos como educación, saúde e dependencia. Bueno, por iso pensamos que os paraísos fiscais só contribúen a acrecentar desigualdades e injustizas, facendo máis ricos a uns poucos e estendendo a pobreza a maiorías sociais e a millóns de persoas no mundo. Ademais, por outra parte, a evasión fiscal das grandes empresas supón unha discriminación económica clarísima coas pequenas e medianas empresas que contribúen con solidaridade, responsabilidade e ética no mantemento dos sistemas públicos e dos servizos públicos. Por iso, o Grupo de Compostela Aberta recibimos a proposta de Intermón Oxfam e facilitamos a súa presentación neste pleno, como tamén se fixo en máis de 50 concellos do Estado que aprobaron xa esta moción. Porque as corporacións locais temos que mostrar unha clara vontade política de denunciar e transparentar a situación que crean os paraísos fiscais e as empresas que os utilizan para evadir obrigas e responsabilidades sociais con todos os cidadáns e cos servizos públicos. E tamén temos que comprometernos a traballar e avanzar no desenvolvemento de normativas, procedementos técnicos e administrativos que permitan desenvolver sistemas de contratación pública, ética, social e fiscalmente responsables no noso Concello e instar a que o fagan tamén outras administracións públicas como a Xunta de Galicia ou o Goberno de España. E por iso é que sometemos a consideración deste pleno esta moción. Moitas gracias, Concha. Rubén Ogoretti. Moi boa noite a representante de Intermón Oxfam. Eu moi brevemente simplemente dicir que nos imos votar favorablemente a esta moción porque coincidimos fundamentalmente co espírito e o fondo do que persigue, non? Despois, o que nos parece máis discutible é que teña unha utilidade práctica real. En que sentido o decimos? Bueno, no sentido de que, como comentaba moi ben a propia representante Intermón Oxfam, os datos aos que pode acceder unha corporación local en réxime de contratación son exclusivamente a sede social das empresas que concurren nunha licitación. A sede social, a respecto do que ten que ver a relación con paraísos fiscais, pois aporta unha información
moi relativa, e dá un dato importante, non? Quer dizer, as empresas do IBEX 35, ningunha delas, que eu saiba, ten a sede social en ningún paraíso fiscal, pero sí que a maioría das empresas do IBEX 35 teñen vinculacións con paraísos fiscais a través de empresas interpostas, non? Por lo tanto, o combate contra o uso dese tipo de mecanismos financeiros, pois, bueno, é complicado desde a perspectiva da capacidade que poda ter un concello de analizar todo iso e incluso tendo en conta o marco da lei de contratos do sector público e a normativa que existe ao respecto, pois incluso sería difícil que incluso coñecendo a procedencia o uso de paraísos fiscais por determinado tipo de empresas que se puidera legalmente sacar dunha licitación. En calquera caso, como digo, nos imos votar a favor porque entendemos que, sobre todo, é unha declaración de intencións por parte desta corporación de denunciar unha práctica que entendemos que é absolutamente incorrecta e injusta e, por lo tanto, o noso voto vai ser favorable. Gracias, Paco. Grazas, señor alcalde, novamente boa noite. Novamente saudar a Maica como representante de Intermon Oxfam e ademais aproveitar un segundo un recoñecemento a unha das ONGs máis importantes que ademais traballan en máis países e proxectos de cooperación en todo o mundo. Dito isto, con respecto á proposta, pois, efectivamente, os paraísos fiscais son un serio problema. Primeiro, porque reducen os ingresos fiscais e as prestacións sociais. Segundo, porque ofrecen impunidade para o que é coñecido como a delincuencia de gravata. Terceiro, porque incentivan a especulación en estabilidade financiera. Cuarto, porque amparan a irresponsabilidade na xestión marítima. Quinto, porque contribúen efectivamente ao empobrecemento de países en vías de desenvolvemento. E sexto, porque, ademais, axudan a facilitar o financiamento de grupos terroristas e de tráfico de armas e tráfico de drogas. É certo que os organismos internacionais non están a facer moito neste sentido. Eu lembro que prácticamente desapareceron da lista do OCDE prácticamente todos os países que estaban hai uns anos como paraísos fiscais, entre outras cousas porque a solución foi moi sinxela dada pola propia OCDE, con que fagan convenios entre os diferentes países que son paraísos fiscais, xa non están na lista do OCDE. Falábamos de reducir ingresos fiscais. Bueno, en España di a Asociación de Técnicos de Facenda que se deixan de recaudar por problemas de fraude fiscal 90.000 millóns de euros ao ano. Son cifras neste caso 2014. Entende a mesma asociación que o 72% dese fraude fiscal pertence a grandes empresas e fortunas. A propia Confederación de Empresarios estima que o fraude fiscal é dun 20% do PIB no noso país. Quero dicir simplemente que somos o dobre, temos o dobre de fraude fiscal que a media da Unión Europea, dos 27 países, e que se nos reducíramos o fraude fiscal simplemente a ese nivel medio da Unión Europea, pois poderíamos estar financiando máis do 80% de todo o gasto en sanidade pública do noso país. Por lo tanto, nós en principio apoiamos esta proposta, pero sí que entendemos que este tipo de propostas pois debería chegar xa ao Pleno con un informe do secretario do Pleno sobre a legalidade das medidas propostas e, polo tanto, de efectividade da súa aplicación. E, particularmente, cando que entrai as propostas é o Goberno, porque os grupos da oposición temos que chegar a un porcentaxe determinado do total do Pleno, pero o Goberno o ten máis sinxelo e, polo tanto, sería de agradecer que se truxeran con este tipo de propostas xa acompañados do informe do secretario, porque nós imos votar a favor, pero é un voto a favor obviamente condicionado a que o informe do secretario diga que efectivamente se pode facer. Non nos pase, como noutros casos, que tomamos decisións sobre cuestións das que non somos competentes ou das que non se poden aplicar. Mais nada, moitas grazas. Gracias, Paco. Quen vai a facer intervención? Manuel. En primeiro lugar, agradecerlle á representante de Intermon Oxfam que nos ature hasta estas horas. E logo vou tratar de ser breve e nesta moción a verdade é que a chapa tócame dicila a mí. Pero bueno,
Vamos a ver. En primeiro lugar, temos que partir de que o noso grupo non está a favor en ningún caso dos paraísos fiscais. O noso grupo tampouco está a favor de que as empresas empreguen paraísos fiscais para pagar menos e evadir os impostos. E o noso grupo sí que está a favor de que se amplíe o concepto de cláusulas sociais en materia de contratación tal cual está recollido na actualidade. Ora ben, se lemos esta moción, vemos que nela estánse a confundir unha serie de conceptos. E digo isto porque cando se fala de cláusula social, segundo a normativa europea, falase daquelas estipulacións que obrigan as empresas adxudicatarias dun contrato a dar cumprimento a certos obxectivos de política social que se estiman de interese xeral. E xa estaban recollidas as mesmas nas directivas 2004-17 e 2004-18, ratificadas pola xurisprudencia do Tribunal de Xusticia da Unión Europea. E, froito desas directivas, que son de aplicación directa, España recolleu na súa lei de contratos, tanto na anterior do 2007 como ahora máis ampliamente na do 2011, as cláusulas sociais. Recollas no seu artigo 150 como criterios de valoración, pero referido a aspectos medioambientais. Na disposición adicional cuarta, referida á contratación con empresas que teñan na súa plantilla persoas con discapacidade ou situación de exclusión social ou para entidades sin ánimo de lucro, e tamén o tema das empresas de comercio xusto. E na disposición adicional quinta, na posibilidade de reservar determinados contratos a centros especiais de emprego. É dicir, cando se fala de cláusulas sociais, neste caso, están reguladas na normativa española, na normativa de contratación, que é unha competencia exclusiva do Estado, segundo o artigo 149 da Constitución española, pero sempre dentro do que é o marco da normativa europea. En este senso, hai unha nova directiva, que é a 2014-24, que reconduce estas cláusulas sociais á Estrategia Europea 2020, que a su vez as dirixe a mellorar a innovación das empresas, fomentar a contratación pública verde, un emprego eficaz dos recursos por parte das empresas e reducción do consumo de enerxía. Por eso, cando lemos a moción, vemos que está redactada con moi boa intención, pero que recolle unha serie de cousas que son totalmente inaplicables e eu considero que, nalgúns casos, totalmente ilegais. En primer lugar, dice que o Pleno se compromete a dar os pasos precisos para que os concursos públicos favorezan as empresas que teñan condutas fiscais responsables mediante a inclusión de cláusulas sociais. Segundo a Lei de Bases de Réxime Local, o Pleno dunha cidade como Santiago non ten competencia ningunha en materia de contratación. É da Xunta de Goberno local. En todo caso, sería a propia Xunta de Goberno. É dicir, é que nin siquiera poderíamos aprobar unha ordenanza relativo a este aspecto. As cláusulas sociais só se poden, además, referir aos supostos que mencionei anteriormente que están así marcados pola lei. O segundo punto di que a Corporación manifesta a súa intención de estudar, detectar e activar os mecanismos necesarios para evitar a contratación de empresas privadas que teñan a súa sede fiscal en paraísos fiscais. Vamos a ver, isto é evitar que unha empresa privada, o sea, non se lle poida levar a cabo a xudicación dun contrato cando concurre o mesmo simplemente porque teña a súa sede fiscal nun paraíso fiscal, que é algo totalmente reprobable. É clarísimo, pero é que a data de hoxe isto non se pode aplicar, porque é que o artigo 1º da Lei de Contratos di que debe respetarse o principio de libertad de acceso e non discriminación, e tamén o di a Constitución Española e a Directiva Europea de Contratación. A propia Comisión da Comunidade Europea no 15 de outubro de 2001 xa sinalou que se poden introducir cláusulas sociais nos contratos, pero sempre que non supoñan algún grado de discriminación e estén relacionadas co obxecto do contrato. E que a Directiva 2014-24 tamén fala de que non se pode discriminar nos procedementos de contratación con relación á nacionalidade ou domicilio social das empresas. A Xunta Consultiva de Contratación Administrativa Española, xa no ano 2009, sinalou que o domicilio social non pode ser considerado como unha condición de aptitud para contratar co sector público e que tampouco se pode empregar como criterio de valoración. É dicir, se aplicamos este punto, estamos dicindo aos funcionarios municipais, oiga, mire ustedes, cando haxa unha contratación hai que excluir a esta empresa en base a que? En base a unha ilegalidade. Só se pode, además, excluir, segundo o artigo 60 da Lei de Contratos, a unha empresa dun procedimento de licitación en base a unha sentencia ou unha sanción firme. O punto terceiro. O Concello comprométese a procurar a transparencia da documentación presentada polas empresas e compartir con outros municipios a información relativa ás empresas que reciben puntos positivos e negativos en función da súa responsabilidade social e fiscal. A Lei de Contratos é moi clara con relación á divulgación da información facilitada polos empresarios
no artigo 140, tamén no artigo 21 da Directiva 2014-24, e no artigo 153, e máis, tamén a propia xurisprudencia do Tribunal de Justicia da Unión Europea se manifestou sobre este asunto. O último punto, que é no que instar ao Goberno de España e a Xunta que den aos pasos precisos para elaborar cláusulas de contratación pública, social e fiscalmente responsables, este é un punto no que todos estaríamos de acordo, pero é que a Xunta de Galicia non ten competencias en materia de contratación. Entón, este punto tería que estar redactado desde o meu humilde punto de vista en dirixirse ao Goberno de España ou a Unión Europea para que modifiquen o actual criterio de cláusula social e introduzcan determinados criterios relativos co que é a evasión de impostos por parte das grandes empresas a través dos paraísos fiscais. Entón, repito, agora mesmo, tal cal está redactada esta moción, que coincidimos co fondo da mesma totalmente, o sea, eu coincido co fondo da mesma e o resto dos meus compañeiros tamén. Si se presentara única e exclusivamente referido ao último punto, pero referido nos termos que dixen, relativo a que ten competencias para regular este aspecto, relativo a que leva a cabo a modificación do que é a normativa actual para que se poidan ampliar o concepto de cláusula social, pois non teríamos ningún tipo de problema en apoiala. Ora ben, non nos vamos a opoñer á mesma, porque, repito, co fondo estamos totalmente conformes. O que non vamos a apoiar, baixo ningún punto de vista, é unha serie de actuacións que eu entendo que van máis alá, como dixo anteriormente o voceiro do BNG, do que é unha mera declaración de intencións. O sea, desde o meu punto de vista, por un tema tamén de responsabilidade coa miña profesión, eu non podo dicirlle ao responsable da sección de contratación esta empresa non vai poder contratar co Concello de Santiago en base a un criterio que é ilegal. Outra cosa é que neste pleno se pretenda aprobar algo que é unha declaración de intencións, como dixo anteriormente o voceiro do BNG, nos termos que eu manifestei. Iso non teríamos ningún tipo de problema en apoialo, pero claro, eu creo que aquí se pretende oír moito máis aló, sin consultar co Departamento de Contratación, do que na actualidade se pode. Por eso, repito, por estar de acordo co fondo, ímonos abster para nesta moción. Gracias, Manuel. Concha. Foi breve a primeira volta, bueno. En primeiro lugar... Dixo que foi breve na primeira. Como dixen, aprobouse en 50 concellos do Estado. Supoño que non estarían todos en situación irregular, nin levarían un informe preceptivo previo. E o Partido Popular que vostedes representan votou a favor, por exemplo, en Málaga, en Sevilla, en Murcia, en Navarra, en Valencia, na maioría dos concellos de Navarra. Abstivos en Alicante e Castellón, como vai facer en Santiago. E no contorno máis próximo, pois aprobou no Concello de Coruña, o de Gondomar, o de Cambados, e en breve irá o de Vila García. Despois, sobre contratación social pública responsable, pois efectivamente os concellos podemos desenvolver a lei. E na próxima Xunta de Goberno de 29 de xullo terá un extenso desenvolvemento en forma de instrucción sobre a contratación pública socialmente responsable que vai facer o Concello de Santiago de Compostela, que está perfectamente informado polos servizos xurídicos e de contratación deste Concello. Eu non son experta en paraísos fiscales nin en fraude fiscal, por suposto, por eso dixen claramente que aquí o que mostrábamos é unha firme vontade de comprometernos en denunciar e transparentar a situación dos paraísos fiscais e os danos que ocasiona nas fiscalidade dos sistemas públicos. Por eso a redacción da moción foi bastante respetuosa, porque di dar pasos precisos para, ou estudar, detectar e activar os mecanismos necesarios para, non di facer inmediatamente, aplicar, ou di, así como procurar transparencia na documentación, procurar. O sea que a moción é bastante prudente na redacción, porque somos conscientes da limitación que temos as corporacións locais, como teñen outras administracións como a Xunta. Eso sí, somos responsables de contratos públicos importantes e responsables de mostrar vontade política e iniciativa para mudar aqueles aspectos que nos perxudican. Podémoslo facer desa vía ou podemos procurar logo recuperar vía amnistía, pero bueno, nós temolo claro, hai maneiras. Claro, dar leccións. Algo que engadir? Alguén? Ben? Sí, eu son unha cuestión, porque na primeira volta, como diría Concha,
Só aludín a parte que tiña que ver co tema dos paraísos fiscais, pero certamente hai outra parte que é para nós incluso máis importante e que o vi na primeira intervención, e é que ten que ver cas cláusulas sociais. Eu quero dicir unha cousa, esta corporación ten aprobada e, por tanto, está vixente unha iniciativa en materia de cláusulas sociais que trouxe este pleno a debate e se aprobou, se non me falla a memoria, incluso por unanimidade, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Por certo, bastante completa. Co actual marco pódense facer moitísimas cousas que non se fan en materia de cláusulas sociais. Entre outras cousas, porque hai unha cuestión a que facía referencia Manuel, que é así, pero a medias, no sentido de que hai estipulados unha serie de parámetros e situacións que se catalogan formalmente como cláusulas sociais e despois hai toda unha serie de requisitos que se poden introducir nos pregos de contratación que a efectos prácticos son cláusulas sociais. A partir de aí, hai outros elementos que nós temos demandado, como son as reservas especiais de emprego, pois que son especialmente útiles. Este Concello ten feito uso delas en poucas ocasións, pero, bueno, nós temos zonas de parques e xardíns da nosa cidade reservadas para entidades como Aspas, como Cogami, desde aí xa bastantes anos con por certo, desde unha perspectiva de funcionamento moi positiva. Hai outro tipo de cláusulas sociais que se poden incorporar xa nos pregos que non fai falta nin aprobación de moción nin incluso instrucción. Eu creo que a instrucción está ben como paraugas e para dar certa armonización e certa incluso seguridade xurídica aos traballadores públicos que teñen que informar despois de determinado tipo de cousas, pero que ni siquiera son necesarias. Estamos licitando todos os días sin incluir cláusulas sociais, quitando honrosísimas excepcións. Por lo tanto, isto podemos empezar a aplicarlo mañá mismo, é unha cuestión máis de vontade política dentro do marco legal actual que de outro tipo de historia. Alguén máis que engadir algo? Pasamos a votación, señores. Votos a favor desta moción Compostela Aberta por la transferencia dos paraísos fiscais. Votos a favor. Compostela Aberta, Benega, PSOE. Votos en contra, 0, ningún. PP, abstención. Moi ben, a moción quedaría aprobada. As mocións do Partido Socialista. A primeira é relativo aos problemas a solventar en Cornes. Si fan defensa. Gonzalo. Boa noite. Moi breve. Vamos a ver. Reunión ca veciñanza de Cornes. Nos expuxeron unha serie de problemas, entre eles a existencia de problemas de aparcamento. Moitos vehículos diariamente aparcan ali, dificultan a circulación. Tráfico intenso por ali, ademais a gran velocidade, tal como nas imaxes que presentamos con esta moción. No barrio existen parcelas de titularidade pública e máis privada con cheas de maleza que invaden rúas, beiras rúas. Lamentablemente, hai un lavadoiro ali no que se fixera unha boa rehabilitación con custo ademais elevado, está nun estado tamén, se atopa un estado que realmente é unha actuación urxente, e no estado de rúas do interior do barrio é necesario unha actuación de tancheas de baches, necesitas unha actuación de pavimentación. Sabemos que ademais o concelleiro Xanduro mantivo unha xuntanza con eles, un compromiso firme de intentar buscar a solución a maior parte destas reivindicacións, e polo que solicitamos este goberno municipal a maior brevidade inicie estes procedementos necesarios para solucionar estes problemas de tráfico, aparcamento, urbanización, invasión de maleza nas parcelas, rúas e beiras rúas, e así a necesaria pavimentación da rúa do núcleo de Cornes. Nada máis. Moitas gracias, Rubén. Estamos de acordo, imos votar a favor. Sí, moi brevemente, nós estamos tamén de acordo, estivemos no barrio de Cornes o 26 de xuño, a verdade é que estas cuestións coinciden con cuestións, valga a redundancia, que nós trouxemos ao pleno a través de iniciativas, como, por exemplo, foi a pedir o mantemento de diferentes fincas e de viais, así como
pedir ao respecto da mellorar a situación do barrio. Tamén trouxemos a este pleno unha iniciativa ao respecto da mellora do lavadoiro de Cornes do seu contorno a través dun rogo no seu día, porque ten unha vinculación con a figura de Rosalía de Castro incluso. A pesar diso, a verdade é que pensamos que o goberno non fixo nada. É certo que o señor concelleiro estivo no barrio, fixo un selfie e simplemente no mellor dos tonos. O digo para que non o interpreten, porque son as 11 da noite e a miña mente é algo máis inocente que a do alcalde. Podería utilizar un uso alternativo desas porras extensibles que van requisar facerse un selfie moito mellor que este. O digo no mellor dos tonos, e nada máis. E tes algo que decir, Jorge Duarte, no mellor dos tonos? Bueno, pois nos compartimos as inquedanzas que transmiten, inquedanzas que tamén nos transmitiron os veciños. Hai algunha delas como o tema da resolución do planeamento, que a veces se nos vai un pouco máis nos tempos, as outras sí que son máis asumibles a corto prazo e traballaremos nelas. Con respecto ao planeamento, hai unha figura urbanística que é o plan especial do ámbito, pero sobre todo as conexiones co exterior están vinculadas ao remate de urbanización do plan parcial 1 que é de Romero Donallo, que parece que hai iniciativa na Xunta de Compensación para recuperar a urbanización. En función un pouco deso será a posibilidade de mellorar as conexións co exterior, pero entendemos que o resto das demandas son demandas das que vamos tomando nota e intentando resolver o antes posible. Moitas gracias, Jorge. Algo que engadir? Enténdese que por unanimidade. E a última moción é a do Partido Socialista, tamén sobre obriga a manter limpas as parcelas. As queixas presentadas pola veciñanza, sobre todo, pois eso, tratadas na última comisión de queixas e suxestións, entón, dai que presentamos esta moción, non? Pois que o alcalde da cidade valore a publicación dun bando de ornato co fin de recordar aos propietarios das parcelas a súa obriga de manter limpas as súas terras en perfectas condicións de seguridade, salubridade e ornato público, solicitando se proceda a maior urxencia seu desbroce ou limpeza. E logo, sobre todo, isto é bastante importante, que todos aqueles procedementos abertos respecto á limpeza das parcelas se axilicen clarificando se a responsabilidade depende do Departamento de Disciplina Urbanística ou ben de Medio Ambiente, xa que nesa comisión de queixas non se determinou a quen correspondía pois esa competencia, e logo que o Concello estudie realizar todos os anos, meses de abril, maio, pois unha campaña de divulgación a este respecto. Nada máis e moitas gracias. Algo que engadir, Rubén? Sí, telegráficamente estamos, por suposto, de acordo con este bando. Engadiríamos un par de cuestións, pero por menos a modo de inventario. Primeiro, polo que ten que empezar o Concello por dar exemplo e cumprir cas parcelas que iso de titularidade municipal, porque que moralmente e éticamente pois non estás moi legitimado para exixir aos veciños e as veciñas que cumplan ca normativa vixente, cando o primeiro incumplir en moitos casos é o propio Concello de Santiago. Segunda cuestión, efectivizar algúns dos acordos que hai tomados, non? Nese sentido, hai un dos acordos no marco dos orzamentos participativos da compra dun tractor desbrozador e demais, que vai pasando o ano e nin está iniciado o expediente de compra do mesmo, non? E terceiro, hai unha cuestión que a mí me preocupa, porque a non ser que nos teñen chegado bastantes queixas de veciños e veciñas a respecto das denuncias por incumprimento deses desbroces en parcelas colindantes a vivendas, non? E que poden constituir algún perigo, non? Aí hai un problema cando non hai veciños coñecidos ou cando, por diferentes razóns, a administración ou non se dá posto en contacto ou o propietario non responde favorablemente, non? Bueno, aí hai algo que creo que sí que se podría facer para o ano que ven e que non se está facendo, e é que, aínda que hai interpretacións do marco legal,
a administración pública non pode entrar tan alegremente nunha parcela privada, facer un traballo e pasar a factura ao veciño ou veciña en cuestión, non? Hai que demostrar que hubo un intento de notificación e despois incluso de 2 intentos de notificación, a publicación dun edicto antes de poder facer iso. Bueno, todo eso leva moito tempo, cando te das conta xa pasou o verán e o perigo potencial non pasa. O que sí que se pode facer é que o Concello teña un rexistro, porque son sistemáticamente todos os anos as mesmas parcelas, un rexistro de parcelas conflitivas a ese nivel, as que se desfagan esas 2 primeiras comunicacións xa nos meses de marzo ou abril, para poder garantir de que si é necesario desbrozar por parte da administración e logo pasar a factura, nos meses de verán que realmente son perigosos, o Concello ten a capacidade de facelo. Por lo tanto, eu deixo isto aquí como suxestión, pero creo que sería un paso importante para o Concello. Gracias, Rubén. Teresa. Bueno, yo no sé si es porque son estas horas de la noche. A mí la eficacia de un bando, sinceramente, me parece un poco pobre. Pero bueno, lo que está claro es que el Concello tiene capacidad para actuar. Tiene 2 herramientas, que son una muy poco útil, o útil en el rural, que es la Ley 3/2007 de protección de incendios forestales. Y luego tiene la ordenanza de convivencia, residuos y limpieza del Concello. La ordenanza dice que los propietarios tienen que mantener sus fincas en debidas condiciones. Es un poco no arbitraria, es un poco subjetiva, porque ¿qué son debidas condiciones? Para muchos vecinos, sobre todo en el urbano, querrían que esas parcelas de al lado estén como un jardín. Y igual, pues que la maleza crezca un poco más o un poco menos, no quiere decir que no esté en las debidas condiciones. En cualquier caso, sí que el Concello puede actuar. En el artículo 80 dice que el Concello tiene la obligación de notificar a los propietarios que tienen que limpiar sus parcelas, y en caso de emergencia, y ponerles multas coercitivas, y en caso de emergencia debidamente acreditada, tiene que puede entrar y limpiar la parcela y pasarle los costes. Yo creo que herramientas están, sí, lo dice el artículo 80, es así. Entonces, las herramientas las tenemos, lo que pasa es que hay que seguir los expedientes. Yo me preocuparía que no se siguieran los expedientes. Yo los datos que tengo es que en 2013 se habían tramitado 217 expedientes o procedimientos de gestión de biomasa, y en el año 2014 278. Lo que ha ocurrido después no lo sé, pero entiendo que también que tampoco son tantas o sea, quiero decirte que la cuestión es tramitar los expedientes adecuadamente y en tiempo. Si no se tramitan, pues no creo que sea que escribir un bando o que redactar un bando vaya a cambiar las cosas. Me parece que más bien las cosas se redactaban por la gestión ordinaria y el uso de las herramientas que tenemos. Por esa razón nosotros vamos a abstenernos. Gracias, Teresa. Xan. Que como xa un traballo que estamos facendo, votaremos a favor da moción. Señor secretario. Perdón, Gonzalo. Na moción estou falando dun bando, na moción estamos falando que os procedimentos xa se dicen non solamente un bando, e logo que se estude facer unha campaña de divulgación, non solamente ese bando. Nada máis. Moitas gracias. Votos a favor desta moción del PSOE sobre a obriga de manter as parcelas. Votos a favor BNG, Compostela Aberta e PSOE. Votos en contra ningún e abstención PP. Quedaría aprobada. Levántase a sesión.